Que tal? Moi bo día, benvidos a unha nova edición de Conversa. Imos falar esta mañá aquí neste foro que organiza a Cadena SER da situación que viven os concellos galegos, dos seus retos, dos seus desafíos. Veñen de cumprirse 30 anos da unidade do municipalismo galego en torno a FEGAM, a Federación Galega de Municipios e Provincias, 30 anos nos que ten mudado moito o mundo no que vivimos, tamén o noso entorno máis inmediato, 30 anos no que os concellos foron asumindo cada vez un maior protagonismo, cada vez máis competencias, en moitas ocasións sen recibir máis orzamento para poder desenvolvelas. Como reorganizar o marco competencial, como abordar outra cuestión clave como é o modelo de financiamento local, como repartir os recursos para poder asumir toda esa carga competencial. A situación é complicada, hai concellos de feito que están nunha situación moi delicada, incluso se falan algúns deses concellos de que están en situación de quebra ou próxima a situación de quebra e que non poden asumir servicios tan fundamentais como a prestación do servizo de axuda no fogar, o SAF, que requiren de moitos recursos, servizos que requiren de moitos recursos para atender a un número cada vez maior de usuarios. Temos por diante 2 horas para conversar, para reflexionar, para pensar sobre os concellos galegos, sobre a posición que ocupan a día de hoxe e sobre os seus desafíos máis inmediatos. E acompáñanos para abrir este foro o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, Alberto Varela. Que tal? Moi bo día. Hola, bo día. 30 anos de municipalismo unido en Galicia, 30 anos dende que as 3 federacións de concellos galegos se fusionaron en torno a FEGAM. Moito ten mudado a situación nestas 3 décadas, presidente. Sí, dende logo, non teñen nada que ver a realidade dos concellos de fai 30 anos a situación actual, non somente falando de financiación, sino das obrigas que temos, que cada vez son máis, cada vez que pois outra administración que teña a capacidade de legislar, chámese Xunta, chámese Estado, pois asinan unha nova competencia ou empezan a falar de unha necesidade de prestar un servicio público, pois os concellos nos poñemos a temblar, porque a realidade é que normalmente vai a estar asignado, despois vamos a ver quen o financia ou como se financia. Esa é a realidade que estamos vivindo os concellos galegos. É certo que fai 30 anos esa fusión da federación, había tres federacións e se conseguiron os presidentes pois chegar a ese entendemento. Foi importante pois porque a federación a súa forza é que represente a todos os concellos galegos e as 4 deputacións. Precisamente o éxito e a dificultade de organizacións como esta é precisamente esa diversidade. Non tocalle vostede en moitas ocasións facer equilibrios dentro dunha institución tan diversa como é a FEGAM. Bueno, a función da FEGAM é representar a todos os concellos e sabendo que hai diferentes sensibilidades, pero hai algo que nos ten que unir a todos, que é a defensa de autonomía local, a defensa de poder prestar uns servicios públicos de calidade, para eso é necesaria unha boa financiación, a necesidade, como decía, desa clarificación de competencias, e ao final, por enriba das posibles discusións que podamos ter en algún momento puntual, pois hai un mandato moi claro nunha asamblea na que estamos representados todas as formacións políticas, todos os concellos, e aí marcamos unha folla de ruta e o que debe guiar a calquera executiva actual e as futuras. Estamos no momento máis complicado para os concellos galegos destes últimos 30 anos? Bueno, é difícil decilo, porque seguro que fai 30 anos os concellos poderían decir pois outros problemas que tiveran, pero dende logo eu podo falar das últimas do tempo que eu levo como alcalde, que xa van camiño de 12 anos, e a realidade que sí que cada vez estamos nunha situación máis difícil. A diferencia, falaba outro día con compañeros e compañeras, fai 11, 12 anos, pois os concellos tiñamos un problema de a ver como conseguíamos inversión para os nosos concellos. Ahora estamos tendo problemas para o gasto corrente, é dicir, para que todos nos entendamos, para chegar a fin de mes. Esa é a realidade da maioría dos concellos galegos e, sobre todo, canto máis pequenos, todavía teñen maiores dificultades. Levamos 5 minutos de conversa e xa citou en varias ocasións o problema do financiamento. O financiamento local é un drama nestes momentos? Sí, creo que a definición é a correcta. Estamos nunha situación na que dependemos en exceso das decisións de outras administracións con subvencións finalistas.
temos que estar, non hai unha clarificación da financiación todos os anos, temos que estar discutindo pois, por exemplo, coa comunidade autónoma para ese aumento do Fondo de Cooperación Local, e non se deu en estes anos. Tamén é necesario pois clarificalo con respecto ao Estado, pero a realidade é clara, é dicir, así como a participación nos ingresos do Estado estes anos aumentou un 30 e pico % nestes anos, non foi así coa financiación que estamos recibindo da comunidade autónoma, co cual é necesario que teñamos unha legislación clara que obriga as comunidades autónomas a que teñamos todos os concellos fondos incondicionados porque nos axudaría a planificar mellor e, ao final, a prestar uns servicios públicos de calidade mellor para os nosos veciños. Quen se preocupa menos da situación financiera dos concellos, a Xunta ou o Goberno Central? Bueno, o tempo aquí seguramente van a decir que estou poñendo unha posición partidista, pero os datos matan o relato e a realidade é que a participación nos ingresos do Estado durante estes anos sí que aumentou e aumentou de maneira significativa. É suficiente? Non, pero dende logo sí que hubo un aumento moi importante, 30 e pico %, e a realidade é que o Fondo de Cooperación Local estivo conxelado durante todos estes anos. Hai outra parte que se reparte de outra maneira con subvencións finalistas e que despois o Consello de Contas dixo que non estaba ben executado ou que se perderon fondos que poderían chegar aos concellos. Por eso estamos pedindo financiación incondicional. No caso da Xunta, avanzan cambios no modelo de financiamento local, queren que teña un maior peso a dispersión da poboación e o envellecemento. Que lle parecen eses criterios e que teña máis peso? Ben, a realidade é que os que teñen maiores dificultades son os concellos máis pequenos e a dispersión ou envellecemento é algo que a FEGAN leva reivindicando ou reclamando non nesta legislatura, senón dende fai moitísimos anos, así que vai en liña do que se está pedindo, pero dende logo o que estamos pedindo tamén é que ese Fondo de Cooperación Local non teña ningún carácter condicionado e que hai todavía posibilidades moi importantes de aumentar o Fondo de Cooperación Local porque según as transferencias que di a Xunta que se nos fan aos concellos habería moita marxen para ampliar ese fondo de cooperación. Neste 2026 a Xunta destina aos concellos uns 670 millóns de euros, supón un 4,5% máis e incremento insuficiente, segundo decía agora vostede. A canto teria que ascender esa cuantía para cumplir as expectativas dos concellos? Ben, nos estamos sentados, e a Xunta o sabe, nunha mesa de competencias, ainda que fai moitísimo que non se convoca, estamos falando de novembro do 24, a última vez que hubo unha xuntanza respecto a esa mesa de competencias, e nos tiñamos unha cifra moi clara. Nos puxemos en riba da mesa unha cifra que seguro que vai aumentando, que estábamos dicindo que estábamos asumindo un déficit de uns 600 millóns de competencias impropias. Se nos dixo que esos números non eran rigurosos, ben, pero non escoitamos todavía a día de hoxe un número diferente ao que estableceu a FEGAN. A realidade é que hai moito marxen de mellora. Unha proba sería empezar por algo, que eses 112, 120 millóns do Fondo de Cooperación Local pois aumentaran significativamente e hai marxen para facelo. Nese sentido, a Federación Galega de Municipios e Provincias encargou un informe sobre a necesaria reforma do financiamento local, sobre como debe de afrontarse esa reforma, un informe do que vamos a falar esta mañá con algún dos expertos que participaron na súa elaboración, un informe que para a FEGAM ten que ser a base desa futura negociación coa Xunta. Ben, cando se encarga un informe, cando se encarga, pois, evidentemente, a profesionais con experiencia e expertos en materia de financiación, expertos tamén, pois, en coñecer o que a administración local, pois, se fai cunha finalidade, non é que despois quede moi ben enmarcado nunha estantería de calquer concello ou da propia FEGAN, sino que sirva de base para afrontar algo no que estamos dicindo pois en moitas ocasións que é necesario afrontar. Como tamén o fixemos con ese estudio de competencias que a finalidade desas mesas, ese diálogo a Xunta de Galicia era chegar a acordos e tamén, por exemplo, retomar algo que quedou, pois, teño que decilo, parado de fai moitísimo tempo, que foi o pacto local asinado no ano 2006 entre a Xunta e os concellos e que o marxen de desenrolo pois todavía queda moitísimo por avanzar. É necesario pois
dar pasos en esa dirección. Hai un par de semanas celebrouse o debate sobre o Estado de Autonomía no Parlamento. Vostede botou de menos máis referencias ao municipalismo na intervención do presidente da Xunta. Quere que os concellos non están a ser unha prioridade para a Rueda? Bueno, a realidade é que o que dixo no debate de Estado de Autonomía, como decía, botei moito de menos máis presencia do municipalismo no seu discurso, e, dende logo, pois eu teño que decilo tamén, é dicir, non estamos tendo esa fluidez de relacións que a min, polo menos, ou a FEGAN, entendo que nos gustaría. Se nos dixo, por exemplo, que se nos iba a convocar a Comisión Galega de Cooperación Local, e levamos 3 anos deste mandato, todavía non houve ningunha reunión desa Comisión de Cooperación Local, así que non están sendo as relacións como entendo que deberían ser. Ve a Rueda máis preocupado de impulsar mocións de censura como a de Lugo que en atender as necesidades dos concellos galegos? Bueno, xa que entramos en materia con respecto á moción de censura, eu teño que decir que, sinceramente, me parece unha vergoña. Creo que é unha utilización de un mecanismo legal, sí, pero moral, dende logo que non. Creo que é un erro e que despois creo que os cidadáns de Lugo se van a dar conta de que, dende logo, é un erro por parte do Partido Popular. Respecto cal é a súa preocupación, si está máis preocupado pola, non sei, ten que ser el o que conteste esa pregunta, pero, dende logo, a min sí que me gustaría que tivéramos unha mellor interlocución neste caso coa Xunta e que fóramos capaces de avanzar en temas no que levamos falando moitísimo tempo. É dicir, outra proba deso é esa mesa de competencias que, además, foi un camiño que empezou con o outro presidente da Xunta de Galicia, precisamente nunha Comisión Galega de Cooperación Local, un acordo que se chegou de sentarnos a falar esas competencias, e levamos dende novembro de 2024 sin volver a reunirnos. Hai agora unha lei de Administración Local de Galicia que o Partido Popular pretende sacar, ou que a Xunta pretende sacar, sin haber pechado esa mesa de competencias. Aí, esa lei de Administración, se fala de ese, e, dende logo, creo que non se nos está facendo o caso que merece unha federación que estamos representando a todos os concellos de Galicia. Son dúas cuestións que pivotan constantemente na conversación, como é o financiamento e as competencias. Queixase de que están asumindo cada vez máis competencias sin o financiamento necesario. Hai certo desorden, non? No reparto desas competencias. Agarda que esa lei de administración local na que está traballando a Xunta de Galicia serva para organizar digamos, ese caixón desastre no que se convertiron as competencias que cada vez asumen os concellos e das que vostedes mesmos se queixan, que non teñen capacidade para poder despois dar unha boa prestación deses servicios aos veciños. Bueno, a Lei de Administración Local de Galicia, se o dixen en privado, o dixen en público en moitas ocasións, eu creo que nace coxa. Creo que nace con un erro histórico que non ter en conta, pois, dende logo, a principal federación ou asociación que representa a todos os concellos galegos. Non nace cunha participación activa, iso é algo que leva defendendo a FEGAN dende o principio. Sí que se nos permite facer alegacións, como calquer outro administrado, pero, dende logo, non houve unha participación activa na elaboración da mesma. Fixemos alegacións. Creo que hai dúbidas, así se presentaron coas alegacións presentadas pola FEGAN e con outros concellos e deputación, na que cremos que, por exemplo, sí, falando de competencias que non se clarifican, eu podo ler o texto legal, aínda que non sexa un experto xurista, son licenciado en Dereito, e me quedan dúbidas se van a resolver. Non sei se non se fixan uns servicios mínimos, non se distingue por poboación, e despois hai moitas remisións tanto a leis sectoriais ou a leis estatales. Eu creo que podería haberse feito de outra maneira, é a súa decisión, pero, dende logo, creo que é algo que era reivindicado pola propia Federación e algo que vai a marcar pois como é o funcionamento dos concellos de Galicia. Creo que debe partir dun consenso bastante máis amplio. Cree que estamos ante unha oportunidade perdida con esta lei?
creo non, xa o dixen en moitas ocasións, e o digo, volvo a repetilo agora en este momento, por suposto, sí, creo que é un erro, creo que habería tempo de retomar o camiño, a FEGAN sempre tende a man, e por suposto estaríamos dispostos a traballar no texto, si se ten a intención, por suposto, de traballar coa FEGAN e cos concellos, ao final, a cuantidade que representa os concellos galegos. Si se vai a pechar en falso, neste caso, como foi anteriormente, por exemplo, no anterior mandato, a lei do ciclo integral de auga, pois, dende logo, vai a ser unha oportunidade perdida. Cales son os servicios que máis lle preocupan? A prestación dos servicios que máis lle preocupan neste momento? Bueno, estamos tendo, como decía, moitas dificultades os concellos para asumir o gasto corrente. Evidentemente, os nosos servicios sociais, falando de todos, eu podería decir casi o 90 e pico % dos concellos están tendo unha situación de estrés moi importante. Somos a comunidade autónoma na que máis cartos está poñendo os concellos para o que supón a atención primaria aos nosos servicios sociais do plan concertado. O SAF tamén está sendo unha situación, aínda que se haya mellorado algo a financiación, sabemos que non é a solución final, e que todavía, pois, como decía, hai moitos concellos que o van a pasar moitas dificultades para poder prestar ese servicio nunha poboación que está moi envellecida, pero que tamén estamos, pois, por exemplo, poñendo unha parte moi importante desa gratuidade das escolas infantiles, que en moitas ocasións parece que alguén se está olvidando de que esa gratuidade é gracias, en parte, polo esforzo que estamos facendo os concellos, porque parece que a financiación solamente se está poñendo por parte da Xunta de Galicia, e non é certo, se está poñendo por parte dos concellos, mantemento dos centros educativos, que é certo que se dá en toda España, non solamente en Galicia, pero é momento tamén, pois, de reformar a legislación, é dicir, estamos tendo moitísimas dificultades, e cada vez que estamos collendo competencias que non nos corresponden, ou mellor dito, prestando competencias que non nos corresponden e financiándoas, o que estamos facendo é deixar de facer outras cousas que os nosos veciños e veciñas nos están demandando. Non é que os alcaldes estemos chorando cartos porque sexamos uns pedichóns, é que estamos querendo dar uns mellores servicios públicos para atender aos veciños e veciñas dos nosos cidades. No caso do SAF, vostedes apretaron durante a negociación, incluso ameazaron con acudir aos tribunais porque consideraban que non estaban sendo tratados correctamente. Ao final chegaron a un acordo coa Consellería de Política Social, un acordo que vostedes tildaron de insuficiente. A outra pata, que é o Goberno Central, está facendo a parte que lle corresponde, o Ministerio de Dereitos Sociais está asumindo a responsabilidade que lle corresponde neste asunto? Ningunha das dúas administracións está cubrindo o que marca a lei de dependencia. Eso sí, cando se fala da lei de dependencia de ser 50-50 non é certo. A lei de dependencia o que establece que as comunidades autónomas teñen que poñer cando menos o mesmo que o Goberno do Estado. É dicir, podería ser que o Goberno do Estado poña o 40 e o que non poden poñer as comunidades é o 30, poderían completalo. Pero a realidade é que mentras os concellos teñamos que estar financiando unha parte importante desa dependencia, como é o servicio de axuda no fogar, non se están cumplindo o que está establecendo a propia lei. Eso sí, o que non podemos decir que, como neste caso, pois a comunidade autónoma, a Xunta, como o Estado, din que deben cartos para a dependencia, pois ao final non estar cumplindo ningunha das dúas administracións cos concellos. O servicio de axuda no fogar sabemos que foi un acordo de mínimos, é unha cuantía importante para os concellos e por eso se asinou por parte da FEGAN por responsabilidade, pero ese non é o destino final. O destino final é que os concellos non teñamos que estar poñendo cartos para sufragar o servicio de axuda no fogar. Polos datos que vostedes manexan, hai concellos galegos que están en risco real de quebrar as súas arcas públicas porque son incapaces de asumir o coste deses servicios, da prestación deses servicios, sí? Por suposto, levamos alertando moitísimas ocasións, aparte de outros problemas que leva ese servicio aparellado, o servicio de axuda no fogar, a falla de persoal, a dificultades de prestar o servicio en moitas zonas do noso territorio pola propia dispersión, a seguridade das propias traballadoras ou incluso a precariedade son outros temas que tamén deberían tratarse. Nos estamos dispostos a sentarnos en unha mesa, pero, ende logo, claro que alertamos da situación de risco financiero de moitos concellos na que estaban algúns adicando, concellos sobre todo pequenos, un 30% do seu orzamento para un servicio de axuda no fogar. Eso non é sostible.
con este acordo que asinou a FEGAN e por eso se asinou, se mellora algo a súa situación? Sí, é a solución do seu problema, non? E haberá concellos que teñan que deixar de prestar ese servicio? Non sei se estamos nese punto. Algún alertou desa situación, como decía, algúns concellos están tendo dificultades para encontrar persoal formado. Temos, evidentemente, na nosa comunidade moitas dificultades de plazas residenciais e de centros de días. Por eso é o servicio máis demandado tamén polos galegos e as galegas, ese servicio de axuda no fogar. Dende logo, creo que o momento de, polo menos, darlle unha pensada foi unha gran idea, xa é outro pilar do estado do benestar, pero se queremos prestalo en condicións, temos que facer unha reflexión non solamente da financiación, sino tamén do modelo que estamos plantexando. Toca a vostede ser o voceiro dos alcaldes e das alcaldesas galegas. Ten a sensación que en ocasións as súas demandas caen en saco roto, que non hai quen o escoite? Eu intento representar da mellor maneira a todos os concellos e diputacións galegas. Evidentemente, pois provoca un pouco de frustración estar durante tantos anos falando do mesmo. Supoño que a sensación que eu teño non sería diferente a de outros presidentes da Federación cando levamos tantos anos falando da necesidade de incrementar o Fondo de Cooperación Local, ou que levamos tantos anos pedindo que cando se aproben leis sectoriais teñamos primeiro unha mesa de negociación para ver se podemos prestar en condicións eses servicios. Esas demandas por parte da FEGAN, xa o decimos en moitas ocasións dentro da propia executiva, son históricas, cando algo histórico é que leva demasiado tempo reivindicándose, así que claro que creo que todos os presidentes da FEGAN tivemos unha sensación parecida. Foi unha boa nova cando se asinou ese pacto local do ano 2006. A pena é que todavía teña moitísimas cousas por desenrolar, ou a maioría. Estivo moi ben, foi moi ilusionante. Sí, por suposto, me dá igual. Un novo pacto local, ou ese pacto local valdría actualizado, pero valdría porque hai moitísimas cousas que todavía non se levaron a efecto. Por suposto, e nos tendemos a man, e xa o dixemos en moitas ocasións, para retomar esa senda. Pois hoxe imos a seguir falando de municipalismo, das necesidades dos concellos, dos retos e desafíos que marcan o presente e o futuro dos concellos galegos. Alberto Varela, presidente da FEGAM, moitísimas gracias por acompañarnos esta mañá e por axudarnos a poñer o marco desta xornada. Vamos a seguir durante 2 horas falando das necesidades e dos retos dos municipios galegos. Graciñas. Nada, moitísimas gracias a vos por falar dos concellos e das necesidades dos concellos galegos. Moitas gracias, presidente. Alberto Varela, presidente da FEGAM, que nos axudou hoxe a poñer o marco desta xornada, na que vamos a seguir falando nas vindeiras 2 horas dos desafíos que teñen os concellos galegos. Este foro conversa 30 anos de municipalismo galego unificado, avances e retos de futuro, así como chamamos a esta xornada, na que queremos hoxe poñer o foco nas institucións máis próximas, na primeira porta a que petamos cando temos un problema e queremos solucionalo, portas que en moitas ocasións nos amosan servicios desbordados e dificultades para atender esa demanda existente. Como decía, imos a seguir falando na vindeira hora e media das necesidades máis urxentes para os concellos galegos, e acompáñame tres alcaldes que ademais son voceiros dos seus partidos na Federación Galega de Municipios e Provincias, representan as alternativas plurais do municipalismo galego que acolle a Federación Galega de Municipios e Provincias. Está conosco Ángel Moldes, que é alcalde de Poio e voceiro dos alcaldes do Partido Popular na Federación Galega de Municipios e Provincias. Que tal, Ángel? Moi bo día. Bo día. Conosco tamén Secundino García, que é alcalde de San Sadurniño e voceiro dos alcaldes do BNG. Que tal, Secundino? Moi bo día. Bo día. E tamén con nos María Barral, que é alcaldesa de Betanzos e voceira dos alcaldes e alcaldesas do Partido Socialista. Moi bo día tamén. Moi bo día. Grazas aos tres por acompañarnos esta mañá. Imos a seguir falando. Falábamos con Alberto Varela, co presidente da FEGAM, das necesidades e dos desafíos que tedes os concellos en Galicia. Cúmprense 30 anos de municipalismo unificado en torno a FEGAM. Quero comezar a conversa por aquí. Lanzo unha primeira pregunta, pídolles unha primeira reflexión aos tres. Segue a ser útil un organismo como esta Federación de Municipios 30 anos despois, María? Bueno, eu creo que sí, que segue a ser útil. Tamén creo que podería ser moito máis útil se a relación entre a administración e a propia Federación
fose máis fluida, pero creo que é imprescindible que exista unha asociación de todos os concellos. Ademais, a FEGAM engloba a todos os concellos e as 4 diputacións. Eso é fundamental e somos a voz e queremos representar os intereses de todos. Pero eu, aínda que se falaba hai uns minutos dunha certa frustración, sigo a pensar que é moi útil. Secundino. Sí, evidentemente a FEGAMP é unha ferramenta útil, non útil, sino imprescindible para defender os intereses do municipalismo galego. O que temos que ser capaces as forzas políticas que formamos parte da política municipal, valga a redundancia, pois é non transformar a FEGAMP nun parlamento bis. Evidentemente, hai diferencias políticas, diferencias ideolóxicas, e temos que ser capaces de chegar a consensos que son necesarios, e para iso, como decía a alcaldesa de Betanzos, tamén é fundamental que esa visión a teñan todos os interlocutores que temos, principalmente o goberno autonómico, que ten que ser consciente de que todo aquilo que lle afecta ao municipalismo hai que facer os esforzos necesarios para chegar a consensos que permitan que cando se lexisle pois sexa co consenso máis amplo posible. Non sempre é posible, pero intentalo pois xa é un avance importantísimo, non? Ángel. Bueno, creo que en este caso a Federación Galega de Municipios é un instrumento fundamental, sobre todo para mostrar o que é a política municipal. Eu creo que a política de proximidade, cando existe un problema e cando se acerca un veciño, non pensa nin ten cores políticas, é dicir, o que ten que ter é respostas. E creo que independentemente, os aquí estamos alcaldes de distintos cores políticos, e creo que ao final, se nos poñemos a falar, os problemas son comuns independentemente do que poida ser a formación política que pertencemos. Logo, creo que o municipalismo é iso, é dicir, é buscar respostas inmediatas. A xente a veces non entende de procesos jurídicos, de procesos administrativos. O que a xente quere e o que demanda de nós toda a veciñanza é: existe un problema, dame unha resposta. E iso a veces o temos que sufrir os alcaldes e as alcaldesas. É dicir, a veces hai administracións que poden quedar un pouco lonxe ou que o cidadán pois ten menos acceso, pero creo que en este caso pois os despachos das alcaldes e alcaldesas están a pé de rúa, no sentido de que en calquer momento se vaiche poder acceder un veciño ou unha veciña e pedirche que lle soluciones un problema que moitas veces nin tan siquiera tes a súa competencia, pero que tes que intentar buscar unha resposta ou colaborar para que haya unha resposta. É a primeira porta que chamamos todos, non? A porta do Concello. Decía antes o alcalde de San Sadurniño que non hai que convertir a FEGAM nun parlamento bis. Precisamente os contrapesos que exerce cada partido en función da representación obtida nas eleccións serve para evitar partidismos e priorizar os intereses e a loita común dos concellos, alcalde? Vamos a ver, decía ahora o alcalde de Poio que os problemas que hai nos concellos, nos problemas do día a día, de resolver os problemas máis diarios da cidadanía, pois moitas veces a diferencia política pois é invisible, non? É dicir, a xente ven aos concellos cando ten un problema do día a día, é dicir, cando o vial de acceso á súa vivenda, a rúa, a limpeza viaria, todas estas cuestións que hai que resolver e que os concellos teñen que resolver e teñen que ter medios para resolverles. Por lo tanto, diferencias aí non hai. Pode haber diferencias, evidentemente, na visión que temos cada quen de como resolver eses problemas, non? Pero esas diferencias son salvables. O que non podemos é, o que quería decir antes, é convertir a FEGAMP, que ás veces caemos nesas tentacións, non? Sumo tamén a parte de responsabilidade que poido ter tamén como voceiro dunha organización política, de que ás veces caemos nesa trampa de intentar trasladar a FEGAMP debates que son máis propios dun parlamento que dunha asociación de municipios, non? Os problemas que temos, pois moitas veces coincidimos, é dicir, cando falamos entre nós, pois coincidimos en que temos un problema real de prestación de servizos que son competencias impropias, pero competencias necesarias. O sea, eu sempre repito aquilo que decía, a min deixou unha persoa que para min foi un referente, que foi Paco García, o alcalde de Allariz,
que decía que non será da nosa competencia, pero da nosa incumbencia. É dicir, non será para alguén o ten que facer. A xente, a onde vai é o Concello, é dicir, que é onde primeiro chega. É difícil que vayan ao presidente da Xunta trasladarlle un problema do día a día, pero ao alcalde sí que van. Eso tamén é o que fai máis atractiva, non, a política local, entendo, Ángel. Sí, eu creo que, vamos a ver, eu creo que para a política local claramente tenche que gustar, tens que ter unha clara vocación, porque ao final, se non é unha frustración constante, dicir, tío, que non podes decir, estar justificando todo o día, dicir, no, isto non é cousa miña, non é competencia miña, dicir, tens que buscar as fórmulas, ser consciente de que o veciño o que te está demandando que lle soluciones un problema, que ele, ao final, non quere caer na burocracia de que des unha explicación, que isto é unha competencia da Xunta do Estado, de costas, de forma sectorial, a xente quere inmediatez. E creo que, non sei se é bo ou malo, pero vimos nun momento que todo é inmediato, que todo dura moi pouco, e realmente o que tens que buscar é solucións inmediatas. É dicir, eu creo que o gran algún día se descubrirá, e con independencia dos partidos do que formen parte, todos os alcaldes e alcaldesas teñen que buscar as fórmulas para buscar solucións inmediatas. É dicir, poderíamos poñer exemplos concretos onde a xente se sorprendería. É dicir, falamos moitas veces na FEGAN desde a retirada dun animal ás 2 da mañá. É dicir, pode haber un aviso de emerxencias, pero ao final, se non hai resposta, a última chamada é o alcalde, e ás 2 da mañá pode recibir ao mellor unha chamada de, oye, hai nunha vía pois un animal que hai que retirar, e hai que buscar unha solución a eso. A xente non entende que lle poides decir que non é a miña competencia. Ese é o día a día dun alcalde ou unha alcaldesa. María. Totalmente de acordo. É verdade que ao mellor moitas veces caemos nesa trampa que decía Secundino de transformar a FEGAN nun parlamento bis, pero creo que debemos ser conscientes de que representamos a todos os municipios, independentemente da cor do partido político que goberne, e o que decían ambos, se falamos entre nós e con outros alcaldes e alcaldesas, ao final os problemas que teñen os veciños e as veciñas son os mesmos, os problemas que temos os concellos son os mesmos, o financiamento local, o prestar servizos que moitas veces, como decían, pois non son da nosa competencia, pero queremos que os nosos veciños e veciñas teñan eses servizos. Eu quero que os meus veciños e veciñas teñan escolas infantís, teñan conservatorio, teñan comedor escolar, como noutras cidades máis grandes. Ao final, os alcaldes e alcaldesas que buscamos os mellores servizos para os nosos veciños e veciñas, pois, como decía Secundino, é da nosa incumbencia. Pero todos, sen excepción, temos o problema do financiamento. E aí é onde creo que debemos unirnos e que a FEGAN ten que desenvolver unha labor esencial, chamar a comunidade autónoma, chamar ao goberno central e decir que se fala moito de financiamento autonómico, pero non existe de verdade un debate real do problema do financiamento local que, insisto, me parece tan ou máis importante porque é a onde chaman todos os vecinos. Revisando documentación para preparar este conversa, precisamente, lía que dentro do ano 2002 non se reforma o financiamento local a nivel estatal, non se aborda este asunto. Pasaron 24 anos, é moitísimo tempo, non? É como se os problemas dos concellos quedasen arrinconados, como se non importasen, Ángel. Sí, eu por eso quería agradecer, decir, neste sentido, podemos valorar que esta nova lei que propón a Xunta de Administración Local pode ser boa, mala, pero podemos falar dun documento. Sin embargo, decir, como ben decías ti, fai desde moitísimos anos que por parte do Estado non nos enfrentamos a eso, decir, a esa financiación real que necesitamos para os concellos. Logo, creo que esta nova reforma da Administración Local vai ser unha oportunidade para todos os concellos, todo é mellorable, creo que estamos nun momento que entre todos temos que ter esa responsabilidade, todos os partidos, de facer esas aportacións constructivas, pero polo menos, en este caso por parte da Xunta de Galicia, se tuvo a valentía de abrir, en este caso, esta reforma e esta lei. Eu espero que por parte do Estado poidamos tamén empezar a analizar un documento, podamos debatir, decir cal son as propostas, pero creo que todas as administracións, tanto a Xunta de Galicia, o Estado,
deben de tomar en serio o que é o problema que temos hoxe en día os concellos coa financiación. É o principal problema, nesto coincidides os tres, o financiamento é o principal problema dos concellos? Sí, a ver, o financiamento é un dos principais problemas, é dicir, pero o financiamento, o principal problema é que partimos dun marco que é un modelo estatal donde a singularidade do territorio galego, da nosa maneira de asentarnos no territorio, pois non está contemplado. Eu son bastante pesimista en que de fora vai a vir as solucións. Nós temos que ter un sistema de financiamento totalmente distinto dos restos concellos do Estado. É dicir, aquí falamos moitas veces de problemática de concellos pequenos. En Galiza non hai concellos pequenos, prácticamente. É dicir, a maioría dos concellos, o concello máis pequeno de Galiza, pois en Burgos sería casi unha cidade, non? É dicir, nós temos un modelo de asentarnos no territorio que a prestación dos servizos encarece moitísimo. É dicir, un concello como o meu, que ten 2.800 habitantes, claro, en Salamanca sería casi unha cidade, con 20 contenedores e 40 puntos de luz, 10 kilómetros de vías, desbrozando os camiños unha vez cada 4 anos, porque non medra a vegetación como aquí, non? Polo tanto, o Estado, que é o que me di a min que servizos son os esenciais, que servizos teño que prestar, é que o Estado é o que me marca cal é o sistema de financiamento, que impostos poido cobrar, canto poido cobrar, que tasas poido cobrar, que me regula todo iso, tenme que dicir, non, mira, pois voulle transferir máis que un concello de Burgos, e non lle quero quitar nada a un concello de Burgos. Por certo, Burgos ten máis concellos que todo Galiza, e ten 400.000 habitantes, se chega. É dicir, evidentemente, temos un problema por esa visión, non? Un Estado centralista. Vivimos dunha planta municipal e dunha ordenación do Estado de hai case 200 anos que o que fixo foi profundizar nun centralismo que a nosotros é mortal para nós, non? Decía antes o presidente da FEGAM que se podería calificar o financiamento local como un drama nestes momentos. Pregunto-vos como alcaldes que sodes dos vosos municipios. Hai momentos nos que corre perigo a prestación de algúns servicios nos vosos concellos, directamente. Hai algún que os preocupe por riba dos outros, María? Sí, eu sí creo que neste momento a financiación local é un drama. Creo que nos últimos anos, eu son alcaldesa dende o 2018, e o problema incrementouse nestes anos moitísimo, e non levo 40 anos sendo alcaldesa, e coincido co que decía o presidente da FEGAM de que se antes o problema era buscar financiamento para as inversións, hoxe en día hai que centralizarlo prácticamente no gasto corrente, nos servizos do día a día. No meu concello en concreto hai servizos como o servizo de axuda no fogar. Eu, se falo de Betanzos, podo dicir que temos aproximadamente un orzamento de 12 millóns de euros, do que a metade exacta prácticamente é para o persoal municipal, van 6, e dos outros 6,5 millóns é para o servizo de axuda no fogar, para atender a pouco máis de 100 usuarios e usuarias. Eso significa que quedan 4 e pico para todo o demais. Por tanto, é para que se entenda de que estamos a falar, da porcentaxe que consume un servizo esencial ao que teñen dereito as persoas dependentes e ao que os alcaldes e alcaldesas non estamos dispostos a deixar de prestar porque creemos que é un dereito. E como ese, que está rexido por unha lei fundamental como a lei de dependencia, pois hai outros servizos, como comentaba eu antes, que queremos que os nosos veciños e veciñas teñan, porque non entendemos que se fale de calidade de vida en zonas ao mellor máis rurais e que os veciños e veciñas dos concellos medianos e pequenos pois non teñan servizos que si hai nas grandes cidades, que sempre vai haber diferencias, pero os alcaldes e alcaldesas queremos que cantas menos, mellor. Entón, sí creo que é un drama agora mesmo, cando menos no que compete aos concellos do tamaño de Betanzos, que somos como unha cidade para moitos servizos en moitos temas, pero non temos os medios
das cidades, pois é un drama. Como está a situación en Poio, alcalde? O que falábamos antes, eu creo que non podemos centrar nun só concello. Isto é un problema, que é de todo o municipalismo, e o que fai esa tensión financiera, ao final, se provoca que todos os alcaldes, con independencia dos partidos, seguro que todos os que estamos aquí temos reparos de intervención. O día a día dos alcaldes, e tal como está hoxe en día a política, eu creo que é moi meritorio. Porque ti intentas que o teu veciño teña todos os servicios, pero de igual modo tens que cumprir todos os requisitos legais. E tes cada día un informe de intervención, un informe de secretaría, e iso todo provoca o feito de que no gasto corrente, se non tes toda esa capacidade económica, se provoca que a tua interventora estás pagando mellor unha factura, por poñer un exemplo, nun centro escolar, mañán unha fiestra que se rompe, todo eso hai que pagalo. Logo, o que a interventora fai a súa labor e vai poñer un reparo dicindo que estás pagando ou que non había esa partida, pero que faz? Non faz nada. Por iso, moitas veces non se valora o que é o día a día de cada un dos alcaldes, independentemente do partido que es esa, e a realidade que se ten que afrontar, porque ao final estás enfrontando a levantar reparos dun informe de intervención, pero tens que ir hacia adiante. E iso é o día a día co que nos estamos encontrando. E unha realidade, poñía aquí unha exposición de algo tan básico como dar servicios, se ao mellor estamos nun edificio onde viven 90 familias, conectar un tubo poden valer 2.000 euros, pero ao mellor se estamos nunha zona que é a realidade de moitos concellos de Galicia, que temos núcleos de población concentrados e outros dispersos, e ao mellor resulta que despois, para dar servicio a 3 familias, estás gastando o triple. Eso é a realidade. Logo, por eso, eu creo que este documento en este caso, este novo documento de administración local, eso pon tamén en relieve, non é o mesmo dar os servicios en núcleos concentrados. Hai outras realidades, como pode ser no meu caso, un concello que se incrementa a población moitísimo na época do verán, e todo eso, ao final, tamén tensiona todos os servicios, desde limpeza, seguridade ciudadana, todo eso é unha realidade, e por sorte, Galicia tan distinta, tan dispersa, pero ao mesmo tempo tan común no sentido que todos os concellos necesitamos financiación porque todos eles de interior de costa teñen as súas necesidades, teñen as súas características, a súa singularidade, pero sobre todo o que queren todos os concellos e todos os alcaldes e alcaldesas e todas as corporacións é darlle os mellores servicios aos seus veciños. E en San Sadurniño, alcalde, como está a situación? Bueno, a situación financiera do Concello de San Sadurniño é de moitos concellos, que moitas veces tamén repetimos mantras que non son así. É dicir, a situación financiera dos concellos é bastante boa porque incluso unha lei que é totalmente injusta que os concellos teñamos cartos nos bancos e non poder prestar servicios aos veciños. É dicir, que iso non se coñece moito así a nivel xeral, porque senón o mellor decíanos, pero que pasa aquí, non? É dicir, ter os cartos nos bancos non poder prestar servizos, pois é algo polo menos anómalo. É dicir, isto vendo unha lei do 2012-2013 que nun contexto daquel momento, pero que non ten lógica ninguna, non? É dicir, que non se poidan facer investimentos se son necesarios cando tes os cartos no banco, pois iso non é entendible por ninguén. A situación financiera, pois, é verdade que a prestación de determinados servicios, como pode ser a atención a dependentes, que é moi necesario, é dicir, temos que atender a xente, que é a principal función das administracións públicas, atender a xente, non? Pois, nestes momentos, está tensionando as arcas municipais. Está tensionando as arcas municipais porque non é un servizo que son servizos recoñecidos por lei, dereitos que teñen os cidadáns, dereitos que hai que prestar en igualdade de condicións independentemente do territorio onde vivas. É dicir, é algo que non se está garantizando. É dicir, unha cousa, e iso que está facendo é tensionando as arcas municipais porque é un servizo dos chamados impropios, pero que hai que prestar. É dicir, a xente hai que atender. E que están deixando de facer que lles gustaría facer e que non poden facer porque non teñen cartos? Pois todo o que son as competencias que deberían ser as propias, que son as propias dos concellos. Pois ter unha rede viaria ben pavimentada, as rúas ben limpas, pois a promoción do deporte, de actividades culturais, de ter concellos modernos do século XXI, por prestar servizos que non nos corresponden, pois temos que deixar de facer, non? A min gustaría meter moitos recursos sociais que non teño e que non existen na miña comarca.
como centro de día público, como residencia para persoas maiores públicos, como un centro de información á muller comarcal. Fundamentalmente, eu é que son moito do ámbito social, pero evidentemente ter todos os viais perfectamente asfaltados, desbrozado, en fin, múltiples servizos. Eu sí me gustaría engadir que é verdade que temos un documento sobre o que traballar desta futura lei de financiamento local, pero creo que nace cunha eiva moi importante, que antes de chegar ao punto no que estamos agora, penso que se debería ter escoitado moito máis aos concellos. Unha lei que nos afecta directamente e na que non tivemos a participación que eu coido que deberíamos ter. Dubido que varíe moito no trámite parlamentario que aínda está por diante, que é verdade, pero bueno, creo que é bo ter unha nova lei, era necesario, probablemente mellore algunha eiva que existía, pero creo que se perdeu unha oportunidade de que fose moito máis alá e atendese máis as necesidades das que estamos a falar e moitas outras das que poderíamos falar, e que é unha lástima. Pero bueno, estamos a tempo. Eu creo que todavía se hai vontade, estamos a tempo de poder mellorala antes de chegar a ese trámite parlamentario e dar resposta a moitos problemas que temos os concellos, que non son outros que os que teñen os galegos e as galegas, vivan donde vivan. Ángel. Bueno, creo que esta nova lei vai ser unha oportunidade para todos os concellos. É dicir, eu repito o de antes, é dicir, oxalá, aquí podemos valorar un borrador, un documento, podemos aportar, oxalá que teñamos esa mesma oportunidade co Estado. É dicir, é fundamental que exista esa valentía por parte do Estado, é fundamental tamén dun Estado ter presupostos, é dicir, o feito, é dicir, unha administración, por moito que pensemos que os presupostos non son importantes, son moi importantes. E o feito de ter uns novos presupostos aprobados o Estado é fundamental para os concellos, é fundamental o que se di aquí, que os remanentes, cando existen remanentes, se nos deixe libremente utilizalos e que sexan as corporacións locales as que teñen autonomía para poder utilizalos. E tamén hai que poñer en valor unha cousa, é dicir, esta nova lei da que estamos falando, unha vez aprobada, con carácter retroactivo, nos incrementaría os ingresos, e iso é fundamental porque ao final casi todos aquí coincidimos no mesmo, é dicir, a importancia da financiación na administración local. Dicías ti, e que farían do que nos están facendo? Ese é o problema, que o facemos sin ter os recursos, seguimos facendo. Ese é o problema, é dicir, casi ningún alcalde, e aquí, independentemente do partido que sexa, ti nos pose en valor. E que non deixades de facer e vos gustaría facer? Eu creo que ao final está aí. O problema está que seguimos facendo, que os interventores nos poñen reparos, que os secretarios nos poñen os informes, pero temos que facer porque os veciños nos demandan respostas. E que pasa cando xurde un imprevisto? Por exemplo, este inverno que foi moi chuvioso e provocou desperfectos nas estradas. Decía antes o alcalde de San Sadurniño, queremos ter os viais perfectos, este ano é prácticamente imposible, énchense as estradas de baches. Claro, aí hai un imprevisto. Como facemos isto, non? Atendemos este imprevisto, deixamos de facer outra cousa. Que pasa pola cabeza dun alcalde cando de repente teño que solucionar un problema que me está aparecendo en varios puntos do meu municipio porque se me levantan as estradas, alcalde? Que facemos? Pois solucionalo, é dicir, ti imagínate que eres veciño dunha localidade onde existe un socavón, un bache, ou non se pode sair á rúa. Todos os días pasas por ese bache, seguro que todos os días te vas a acordar do alcalde e incluso da súa nai. Logo, que hai que facer? A pavimentación. A ver, no caso, por exemplo, noso de Pontevedra, vimos de aprobar ahora un plan estacional, que eu desde aquí quero agradecer ao presidente da Deputación de Pontevedra, un plan pensado solo nos viais para poder actuar nas zonas que tuveron máis problemáticas, en este caso no inverno. En este caso, un plan
que ten unhas bases, que é totalmente transparente no sentido de que nos afecta pois número de población, extensión de quilómetros, localidades que temos cada un dos municipios. Vale, non cubre todo? No. É unha axuda? Sí que é unha axuda. É dicir, porque, como ti ben dís, foi un inverno duro, de moita chuvia, de 24 horas, días de 24 horas con temporais e chuvia, e, bueno, o que falábamos antes, é dicir, temos que buscar recursos e solucións de onde sexa. Alcalde, hai días que dices mellor non saio da casa porque senón me van a coller os veciños por banda e non dou feito todo o que teño que facer. Sí, ás veces casi pode parecer iso, non? Pero a respecto do que estábamos falando da larga, non? Da lei, esta futura lei, era necesaria, actual, pois xa ven de tempo. Eu penso que é unha oportunidade perdida porque hai cuestións que non afronta, non? É dicir, non afronta realmente o modelo territorial que queremos ter, que temos no país, profundiza en problemas que temos, que son estruturais, non? É dicir, vimos dun modelo estatal centralista que non recolle a singularidade do noso país, non? É dicir, non profundiza, non resolve o problema de financiamento que temos, non resolve. Aquí o alcalde de Poio decía que vamos ver incrementados os ingresos. Bueno, primeiro temos que facer as contas, a ver o que vamos ver incrementados os ingresos, que teño as miñas serias dúbidas de que os vayamos ver ingresado moito. Despois, hai cuestións como, por exemplo, as competencias, é dicir, non se profundizan na propia lei, é dicir, estas son as competencias municipais e son as que ten que exercer. É dicir, nós temos que dotarnos dunha lei de administración local galega que recolla a nosa singularidade. Hai que recoñecer a comarca. A comarca é fundamental neste país. É dicir, e non seguir coas diputacións que foron dai 200 anos para centralizar máis o Estado, o que era a España do século XIX, non? É dicir, as diputacións que hai que profundizar en que vayan derivando formas, porque para suprimilas sería necesaria unha reforma da Constitución española. Eu penso que non son prescindibles totalmente. É dicir, incluso hai comunidades autónomas que nas teñen. Madrid non ten nin diputación, nin falta que lle fai, nin Asturias. Viven perfectamente. É dicir, a nosa realidade é unha realidade comarcal. Hai servizos que teñen que ser comarcais, que hai que prestar desde o ámbito comarcal. É dicir, que ten que ver Padrón con Mañón. Absolutamente nada. É dicir, un está no norte da provincia da Coruña xa tocando ca Mariña Luguesa e outro está xa tocando con Pontevedra. É dicir, temos que ver a realidade. A propia lei hai cuestións que incluso teñen simbolismo sentimental, non? É que no Estatuto de Autonomía se falaba delas. A parroquia, nin se nomea a parroquia nesa lei. É dicir, é certo que a parroquia tampouco podemos caer no sentimentalismo, non ten aquela importancia que tiña hai 100 anos, non? Pero nunha lei galega dun país normal non podes facer unha lei e nin nomear a parroquia. Que hai algunhas funcións, eu decía nunha reunión, hai algunhas cuestións, por exemplo, a lei recoñécelle como competencia propia aos concellos os cemiterios. Os cemiterios, o 90% dos cemiterios galegos son parroquiais, que señan da igrexa, pero son parroquiais. É dicir, hai competencias que, as festas, as 3.000 parroquias que hai no país, as festas, quitando as áreas urbanas que a parroquia perdeu o sentido, nas 2.000 e pico que hai por aí son as propias parroquias as que fan a festa. Nas áreas urbanas é o propio concello. María. Pois a pregunta de que facemos os alcaldes e alcaldesas se hai un imprevisto, pois como decía o alcalde de Poio, é resolvelo. E aí empezan os problemas. Aí chegan os problemas. Porque moitas veces se faz todo o proceso administrativo de retención de crédito, a emerxencia non é tal, porque daríalo resolto 3 meses despois, e a cidadanía non entende deso. Pero os alcaldes e alcaldesas pois tratamos de dar respostas. Cando hai unha emerxencia pois inmediata,
e cando non é tal emerxencia, pois o antes posible. Eu sempre digo que cada veciño cree, entende, con razón, ademais, que o problema que el ven plantexar ao Concello pois é o máis importante do mundo, porque o é para el. Nos, as corporacións, temos que entender eso. Entón, o que decía o alcalde de Poio, por resolvelo. A realidade é que resolvelo. Por eso tamén temos tantos problemas de financiamento, porque non só atendemos aquelas cousas que esenciais que se nos di que en base á poboación que temos cada un deberíamos atender. E que pensan da posibilidade de unirse diferentes concellos para prestar un mesmo servizo? Non falo de fusións, falo de, que podemos tamén falar de fusións, senón prestar un servizo de maneira conxunta entre varios concellos, sobre todo os máis pequenos, María. Pois eu creo firmemente neso. O meu concello está asociado con outros 7, no que é o Consorcio das Mariñas, e xuntos prestamos o servizo de recollida de lixo, entre outros, pero ese é o fundamental, e penso que desta forma somos quen de dar un mellor servizo e de optimizar custes. Entón, eu sí creo que é unha boa fórmula en determinados servizos, como podería ser este de recollida de lixo, como hai outras experiencias en Galicia, pois na de abastecemento de agua, por exemplo, que non é o meu caso, pero sí creo que é unha boa fórmula moitas veces o que varios concellos se unan para prestar servizos comuns e desa forma abaratar custes para os concellos, probablemente para os veciños, e dar un mellor servizo. Pois é un exemplo donde este novo documento, esta nova reforma, esta nova lei o recolle. É dicir, eu quería aproveitar e desde aquí agradecer aos redactores deste documento, porque eu estou seguro se a cada un de nós nos poñen un documento en blanco e temos que redactar, nos daríamos conta de que non nos chegaríamos a poñer de acordo. Logo, o feito de ter un documento hoxe en día, nos falas ti aquí, por exemplo, do feito de compartir servicios. Cada día se fai máis. E con este novo documento tamén se incorpora. É dicir, o feito de, por exemplo, en concellos pequenos, de ter oficinas técnicas compartidas. Por exemplo, hai concellos que non poden ter un arquitecto, que non poden ter un aparellador, un enxeñeiro. Con esta nova lei lle vai a permitir o feito de compartir, porque hai unha realidade que recolle en este caso. O feito de servicios cada vez máis, por exemplo, o CIN, cada vez están prestado máis de forma, incluso entre concellos, non xa en comarcas, sino entre distintos concellos, recollidas de lixo, é dicir, e isto se incorpora. Logo, simplemente fago unha petición e unha reflexión que cada unha das persoas que queira realmente opinar desta nova lei, que primeiro lea o documento. Porque eu noto que hai moita xente, incluso compañeros de partido, é dicir, que a veces teñen ese atrevemento a opinar de cousas que escoitaron e ao final te das conta que a maioría deles ningún leu o documento. E por eso eu quero agradecer aos redactores, porque este documento, claro que se podía mellorar, pero é imposible facelo a carta. Eu volvo a repetir, se a cada un de nós nos deran un folio en blanco e tuviéramos que redactar o que pensamos nós que debería de acoller, ao final o outro estaría en contra porque cada un quere o que lle preocupa. É dicir, estábamos falando concellos de interior, queremos unha lei que teña concellos de interior, concellos de costa, concellos que teñen turismo. E hai que ser realistas, é dicir, casi é imposible facer un documento a carta. Por eso, agradecer que se involucraran, porque estamos opinando dun documento que alguén redactou, que alguén traballou. E a veces estamos opinando de moitas cousas que realmente o está collendo a lei. Por eso eu pido a todas as persoas, as corporacións, alcaldes, secretarios, a todo o mundo que queira opinar, primeiro que lea o documento. Porque igual se sorprende, porque moitas desas demandas que pensamos que ten que ter a administración local, o municipalismo, están recollidas en ese documento. Logo, primeiro é ler o documento. Despois ter a capacidade construtiva de pensar que é un documento que é para axudar, que non é para perxudicar. E a partir de aí é cando podemos chegar á conclusión que vai a ser un documento útil para todos. A solución pasa pola unión, pola unidade? Sí, a ver, evidentemente o traballar en rede pois, é fundamental, non? Hai servizos que a economía de escala pois, abaratos a prestación deses servizos, a parte que os faz máis eficientes e tal.
pero non sempre é posible, non? É dicir, nós temos, dicía antes, non? Temos un xeito de asentarnos no territorio propio e que, pois, que dificulta moitas veces a prestación de servicios. Moitas veces falamos compartir os servicios de recollida de lixo. Claro, ás veces tamén se nos din cousas desas co ánimo, con outras finalidades, non con mellorar a prestación dos servicios ou abaratar o seu custe. Non? É dicir, evidentemente, na comarca onde vivo eu, se toda a comarca tuveramos unificado o servicio de recollida de lixo, posiblemente o estuvera recollendo unha multinacional. E non servizos municipalizados, donde os traballadores son do entorno, donde os camións arránxalos en talleres do entorno, é dicir, que tamén ten retorno esa prestación dos servizos, non? E donde prestas un servizo casi, digamos, á carta, non? Acercando o punto de recollida a donde vive a xente. Moitas veces a facer grandes determinados servicios o que leva é a externalización da xestión. Por qué? Porque aí hai un volumen de negocio moi atractivo para as grandes corporacións que prestan servizos públicos. É dicir, as grandes constructoras neste país cuidan vellos e vellas. É dicir, teñen empresas onde ven o negocio e alo van, non? Entón, eu tamén escapo moito a eses mantras, non? Problemas de financiamento dos concellos, é dicir, cando foi a crise, cando fora a crise esta do 2012, mitad da deuda dos concellos españoles tiña o Concello de Madrid. Claro, non era o Concello de Folgoso do Caurel, era o Concello de Madrid. Sí, unión para prestar servicios. Vexo que hai un criterio compartido. Fusión de concellos, a Xunta tentou en varias ocasións promover a fusión de concellos en Galicia, conseguiuno en escasas ocasións. A ver, a Xunta non conseguiu fusións ningunhas, foron dúas fusións totalmente artificiais e dopadas, con diñeiro público, tamén non hai que dicir. É dicir, que levan... Cree que son un fracaso? É que solucionou, é dicir, a vida dos veciños de Cercedo, Cotobade, ou dos veciños de Oza ou Cesures cambiou, viven máis felices, teñen máis servicios que antes. No. Aumentou a poboación, resolveron ese problema de despoboamento, tal. Absolutamente non. É dicir, foron feitas, son dúas fusións que se fixaron porque queríanse apostar por ese modelo. Eu non estou dicindo con isto que non haiba que revisar a planta municipal. É dicir, non estamos no ano 1830 e pico. É dicir, eu non estou dicindo con isto. Posiblemente haiba que falar de áreas metropolitanas. Posiblemente as fusións, ao mellor, teñan máis sentido nas áreas máis urbanas. É dicir, que é moi difícil delimitar onde acaba un concello e empeza o outro. Onde a mobilidade, pois sí que hai na que planificar dun xeito, falar de áreas metropolitanas, non? Máis que nos concellos máis rurais, porque nos concellos máis rurais ti fusionas e ao final o que estás facendo é alonxando o poder de decisión da xente, e o que faz é condenar a unha parte dese territorio á desaparición. Eu sempre digo, é dicir, fusionemos nos concellos. É dicir, nós somos limítrofes con Narón. Vale, poñemos o concello en San Sadurniño, que desaparece Narón. Ou fusionar o concello significa que se desaparezca San Sadurniño, vamos para Narón. Claro, son debates peligrosos, non? Fusión é fracaso ou oportunidade? É dicir, primeiro, a fusión é libre. E a fusión é voluntaria, que parece que é unha imposición da Xunta, é dicir, non. É libre pero dopada. Bueno, claro. Eu escoitei aquí falar de Cerredo Cotobade, en este caso, que podo opinar porque é un concello que incluso están dentro da nosa propia comarca, e podo decir que os veciños, que ao final as administracións estamos para mellorar a calidade de vida dos veciños. E podo asegurar que os veciños tanto de Cerredo como de Cotobade están moi contentos coa fusión. É dicir, están moi contentos porque, primeiro, foi unha fusión voluntaria que eles mesmos entendían que tiña que ser así e que entenderon que a administración non está máis lonxe do que estaba antes. É dicir, hai outra realidade, hai unha garantía, en este caso, eles están accedendo a maiores servicios, a maiores líneas de financiación, pero o máis importante, se falamos con calquer veciño de Cerdedo ou Cotobade, che pode decir que hoxe en día ten un centro de día, ten unha gardería, están construindo unha residencia, e iso foi gracias a unha fusión. Logo, eu creo que non sería, é dicir, o primeiro que hai que ter claro é que neste documento desta nova lei a nadie nos van a obligar a fusionar, a nadie, pero, sin embargo, sí que hai un instrumento útil para, si libremente
os veciños e veciñas, as corporacións de distintos concellos entenden que se queren fusionar e que pode ser unha solución, pois teñen un documento e teñen como facelo. Porque tamén hai que ter claro unha cousa. Este documento, o que ten tamén algo importante, unificar criterios. O que non pode ser é que o alcalde faga dunha maneira e, por exemplo, teña un informe favorable, eu faga de outra maneira ou da mesma e o teña desfavorable, ou o alcalde de Betanzos de outra maneira. E este documento que tamén axuda é a que os criterios e que a hora de realizar moitas dos trámites que se unifiquen os criterios. Vou agora contigo, María, pero... Sí, a ver, falaba Ángel, en Cercedo e Cotobade teñen un centro de día. Claro, se foron 2 concellos, o lógico é que tuveran 2 centros de día. Claro, se os concellos da miña comarca, do Ortegal, hai 40 anos ou 50 anos nos fusionaran a todos, en vez de ter 7 polideportivos, pois teríamos un polideportivo, e teríamos unha piscina, e teríamos un tal. Vivían mellor os 20.000 habitantes deses 7 concellos? Non. Terían moitísimos menos inversión pública, teríanse que desplazar máis a un punto para ter eses servizos. Ese debate, repito, non estou dicindo que non hai procesos de fusión, que hai que mirar a planta municipal. Nós o que temos que traballar, e o que ten que traballar o goberno galego, é nun mapa municipal, é dicir, nunha ordenación do territorio racional, e acorde co país que somos. María. Bueno, eu creo máis na idea de compartir servizos que na das fusións. Eu tamén son limítrofe coa outra fusión, coa de Oza-Cesuras. Non creo que se lle pregunta aos veciños e veciñas de Oza-Cesuras estén tan contentos como dos que fala o alcalde de Poio. Eu creo que cando no caso que máis coñezo, se fusionaron 2 concellos, o máis grande sempre é o que despois ten a escola infantil, pero Cesuras non, ten o cole, pero... Quero decir, eu non creo que a día de hoxe estén contentos. É verdade que o Concello como tal recibe máis recursos, pero non ten centro de día Oza-Cesuras, non ten residencia de persoas maiores e non ten outros servizos pois que merecerían os veciños e veciñas. E gustaríame engadir algo, se podo, que eu si lín esta lei, falo con coñecemento por tela lido, comprendo perfectamente, porque o sentido común dimo claramente que non pode ser unha lei á carta, evidentemente, nin que vai a resolver o 100% dos problemas dos concellos galegos, nin se pode pasar de 0 a 100 con ningunha lei, desgraciadamente, nin con ningunha norma municipal nin autonómica. Pero eu creo que, con todo o mérito a quen o redactase, nace coxa dende o momento en que non houbo un momento de sentarse cos representantes dos concellos galegos a escoitarnos. Entón, ese debe xa o vai a ter sempre. Estamos rematando, imos a falar uns vindeiros minutos coa directora xeral de Administración Local, con Natalia Prieto, así que é o momento de pedir, porque está aquí escoitándonos. Vamos a rematar esta conversa precisamente con esta última reflexión e con esa posibilidade de deixar a mensaxe que queiran que escoite a Xunta de Galicia. Ángel, durante toda esta conversa, ti estiveches defendendo non a necesidade desta lei e como está redactada. Cal é a principal reclamación a día de hoxe que lle farías á Xunta de Galicia? A ver, todo se pode mellorar, pero eu creo que a esta lei falaba que podía estar cosa, sí, está cosa mentras o Estado non faga o que ten que facer. No momento que o Estado e o Goberno de España faga o que ten que facer, que enfrentarse á financiación dos municipios, esta lei non vai estar cosa, sino que vai a mellorar o día a día dos concellos, pero sobre todo, o máis importante, o día a día dos veciños e veciñas de cada unha das localidades. Eu pediríalle ao Goberno galego que faga o posible, que poña toda a carne no asador para no trámite parlamentar, que é o trámite onde se vai aprobar a lei, pois se consensúe. É unha lei fundamental. Estamos falando da ordenación do territorio, unha ordenación tal, e que o fagan en clave de país.
É dicir, non nos van vir resolver os nosos problemas os de fora. É dicir, con clave país é que traten, que poñan toda a carne no asador para que no Parlamento se consensúe, se posible, que se consensúe con un consenso amplio esa lei. Se é así, vai ter éxito. Unha lei aprobada porque teñas maioría absoluta nun momento determinado nunha legislatura, pois nace coxa. Entón, eu pediríalles que fixeran ese esforzo. Pecho contigo, María. Pois eu pediríalles que fagan o esforzo de entender o territorio galego como tal, que fagan o esforzo de tratar de achegar os servizos públicos que son competencia da Xunta de Galicia ao maior número de galegos e galegas, entendendo que non pode habelos nos 313 concellos, pero sí o máis preto posible dos galegos e galegas, tendo en conta tamén os problemas de mobilidade que hai no noso país, que é moi importante, pois tendo en conta as comarcas, as cabeceiras comarcais, etc. E pediríalles que pensasen seriamente en incrementar de forma importante os fondos non condicionados e que os concellos, as corporacións, poidésemos decidir que é o máis importante para os nosos veciños e veciñas, porque sabémolo mellor que ninguén. María Barral, alcaldesa de Betanzos, Ángel Moldes, alcalde de Poio e Secundino García, alcalde de San Sadurniño. Moitísimas grazas os tres por acompañarnos esta mañá neste foro Conversa e comentar con nós cal é a situación dos vosos concellos e do municipalismo en Galicia. Moitísimas grazas os tres. Bo día. Gracias a vos. Foro Conversa, co foco posto esta mañá na situación dos municipios galegos, na análise do día a día das entidades locais e nos retos e desafíos de futuro. Temos falado no que vai de foro con 4 alcaldes, co presidente da FEGAN e cos voceiros dos diferentes partidos na presidencia da Federación Galega de Municipios e Provincias. E imos seguir completando a radiografía do municipalismo en Galicia coa visión esta mañá tamén da directora xeral de Administración Local da Xunta de Galicia, Natalia Prieto. Que tal? Moi bo día. Moi bons días a todos. Son moitas as referencias que temos escoitado esta mañá a Xunta de Galicia. Os concellos galegos están a atravesar unha situación moi complicada, demandan máis financiación. De feito, aquí tense calificado de dramática a situación financiera dos concellos. Sopesa a Xunta incrementar a cuantía que reciben? Bueno, antes de nada, eu creo que temos que, por contextualizar un pouco o debate, non, e como punto de partida. Dende logo, o escoitei, non, ao longo desta xornada, a nova lei da Administración Local de Galicia, dende logo, non vai arreglar os problemas dos concellos, dende logo que non. Hai que partir da premisa, non, de que as comunidades autónomas non temos a competencia na financiación local, nin tampouco temos a competencia nas bases de réxime local. Isto é moi importante, porque na Xunta de Galicia poderíamos facer dúas cousas, ou non facer nada, ou intentar avanzar dentro do noso ámbito competencial. Isto é moi importante porque optamos pola segunda opción. Optamos pola segunda opción dende fai 3 anos no que estivemos traballando con moita xente, con moitos profesionais, con moitos municipalistas, non, neste proxecto que agora presentamos e do que agora temos que avanzar para poder construir, non? E digo que vai a ser unha reforma incompleta porque mentras que o Estado non acometa dunha vez por todas esa reforma do noso sistema de financiamento local ata que non se teñan en conta as verdadeiras particularidades que temos na nosa comunidade autónoma e non modifique as bases de réxime local, vai a ser moi complicado ter unha reforma integral e actualizada ás necesidades dos concellos de hoxe en día. Falamos dunha lei de bases que é, como dicimos na Xunta de Galicia, cuarentona. É unha lei cuarentona que data do ano 1985. En Galicia, pois é un pouco máis xoven. Ten 30 anos, nada máis e nada menos. E vostede comprenderá conmigo que 30 anos na nosa comunidade autónoma, pois a forma de vida ten mudado radicalmente, o noso envellecemento, a despoboación do rural e a concentración cara a zonas urbanas. E aquí tamén se falou, efectivamente, en Galicia non hai unha única Galicia, hai moitas Galicias e moitas
moitas realidades. Temos concellos que teñen menos de 300 veciños, como Negueira de Muñiz, ou un pouco máis de 300, non? Como concellos como a Teixeira, concellos de Lugo, concellos de Ourense, que pouco ou nada teñen que ver cos concellos da costa pois máis atlántica ou máis grande. Polo tanto, esta lei, o que pretendemos con ela é que sexa unha lei que recolla pois as distintas realidades de Galicia e que ofreza distintas solucións aos concellos galegos. Hai unha sensación máis ou menos extendida entre os alcaldes que non se lles escoitou o suficiente a hora de elaborar esta normativa. Por que foi así? Ou por que cree que teñen esa sensación de que non foron escoitados? Bueno, creo que ese debate non ten moito sustento a día de hoxe, non? Como digo, levamos 3 anos traballando neste texto a través de numerosos encontros, congresos, estudios, análises, foros. Tivemos en conta pois o estudio de delimitación competencial, non, que realizou a FEGAM, o noso estudio propio de delimitación de competencias. Fixemos moitos análisis a través do grupo Res Localis, onde pois están tamén traballadores dos concellos, das diputacións, que son as que mellor coñecen tamén as necesidades do día a día, académicos e profesionais das 3 universidades, e fixemos numerosos encontros analizando pois as grandes problemáticas que temos hoxe en día en Galicia. O problema da despoboación, que facemos cos concellos en reto demográfico, non? Esas fórmulas de colaboración, porque o que temos que ter en conta é que non podemos seguir duplicando servicios e temos que impulsar fórmulas para colaborar e para pois compartir servicios entre todas as administracións. E que facemos tamén coa nosa planta local. De todo isto debatimos, de todo isto pois estaba tamén a FEGAM presente, fixemos conclusións e agora toca pois en este texto que presentamos, pois efectivamente nesta fase de diálogo que nos atopamos de alegacións, pois construir, alegar, propoñer alternativas, non? Se non convencen as que hemos proposto dende a Xunta de Galicia, eu creo que temos que ter altura de miras, temos que diseñar pois a folla de ruta dunha Galicia de aquí ao futuro, porque creo que non valerá a administración local, seguramente, quizáis me equivoque, pero noutros 20 anos, porque evidentemente non cabe dúbida que esta lei ten un profundo trasfondo político e creo que temos que estar por encima destes debates e centrarnos no importante, de ver como podemos mellorar o funcionamento dos concellos e mellorar tamén a prestación dos servicios nestes concellos, como digo, máis pequenos e con menos recursos. Está disposta a modificar esa lei no trámite parlamentario? É algo que pedían os 3 alcaldes que estaban aquí anteriormente, os 3 calificaron de mellorable esta normativa. Está disposta a modificala e que aspectos cree que se pode modificar? Bueno, eu no trámite parlamentario non me podo pronunciar porque eu son directora xeral da Xunta de Galicia. Eu o que lle podo dicir que agora mesmo estamos na fase de tramitación deste anteproxecto de lei, que aínda non é proxecto de lei, para os que nos estén escoitando. Estamos na fase de participación de todos os concellos, das diputacións. De feito, tivemos reunións co presidente da Diputación da Coruña e co seu equipo, cos secretarios interventores, que son os que tamén teñen que aplicar a norma, coa Diputación de Lugo, cos representantes das Diputacións de Ourense e de Pontevedra, tamén con alcaldes e alcaldesas. Estamos neste momento apelando pois a ese sentido de responsabilidade, que fagan alegacións constructivas e, dende logo, todas estas alegacións que de momento temos cerca de medio centenar, todas estas alegacións que sexan útiles e constructivas e que sirvan para mellorar o texto, desde logo que se van a ter en conta. Medio centenar de alegacións. Efectivamente, sí. E en que sentido? Que se pretende modificar con esas alegacións da lei? Bueno, hai alegacións dende todos os puntos de vista, non? Segundo quen as presente, porque non cabe dúbida de que os concellos da montaña lucense queren que a lei recoñeza pois estas particularidades. Os concellos máis turísticos que duplican a súa poboación en verano, ou mesmo como concellos como Sanxenxo, non? Que en verán se converte na terceira cidade de Galicia, ou concellos máis pequenos do interior de Ourense, pois todos queren aportar o seu grán de arena para que pois teñan este recoñecemento tamén na lei. E como eu digo, non, esta lei non pode ser a carta, tamén o dicía, non, pois a alcaldesa de Betanzos, non pode ser a carta de todas as realidades galegas, pero sí que pretende ser unha lei que reforme ou que polo menos axude a actualizar o réxime xurídico local, totalmente obsoleto dende fai 30 anos, e que, como digo, pois ofreza
ofreza aos concellos pequeños fórmulas colaborativas, dende o reforzo do papel das diputacións, que é fundamental que as diputacións estén para axudar aos pequenos concellos, como fórmulas novidosas, como a posibilidade que van a ter de compartir persoal os concellos. Os concellos non soamente queren cartos, que tamén, senón tamén ferramentas para compartir. Estes arquitectos, traballadores sociais, que non existen en uns concellos, pero que en outros sí, e que queren tamén axudar, pois isto é do que trata a lei, ofrecer fórmulas de colaboración para os concellos. Pero cartos tamén queren, de feito o pediron, escoitamos esta mañá aquí a 4 alcaldes e os 4 coinciden en que necesitan máis recursos, tanto do Estado como da Xunta. Preguntaba eu ao inicio desta conversa se están dispostos a mellorar a financiación dos concellos e de momento non me contestou. Bueno, ainda non tiven tempo. Volvo a preguntar, está disposta a Xunta de Galicia a mellorar a financiación dos concellos seguindo ou atendendo as principais reclamacións que se escoitaron aquí esta mañá? Sí, mire, un das, bueno, eu diría dos aspectos máis novidosos e máis valientes, atrévome a dicilo, do novo texto da Lei de Administración Local de Galicia, a proposta que facemos, pois é a mellora da financiación local. Na parte que podemos, como digo, a competencia básica é do Estado, pero na parte que podemos, que é a través do Fondo de Cooperación Local, que é a participación que teñen os concellos nos ingresos da Xunta, a nosa proposta é incorporar as principais demandas do municipalismo. Como facemos? En primeiro lugar, incrementando os fondos libres, os fondos incondicionados, estes fondos que reclaman os concellos para o que eles queiran gastar. Efectivamente, era unha demanda histórica, en esta lei se incrementan estes fondos. Ademais, non somente se incrementan, senón que se garante esa cuantía, ese incremento de aquí ao futuro. En segundo lugar, introducimos criterios de reparto que entendemos moito máis xustos e equitativos. Por qué? Porque se teñen en conta as necesidades pois dos distintos concellos. Se incorporan criterios como a dispersión xeográfica, a despoboación, se incorporan criterios tamén para aqueles concellos que se atopan en reto demográfico. Falamos de concellos que teñen 300 veciños e que, dende logo, non son nin a situación de Betanzos, nin de Villagarcía, non, nin de Pollo, e que, polo tanto, son concellos que teñen que ter un recoñecemento especial a hora de recibir fondos. En terceiro lugar, falamos de que, bueno, pois se establece a garantía de que estes fondos se van a incrementar xa por lei a lo menos no mesmo porcentaxe que se incrementa o orzamento da Xunta de Galicia. En Galicia existe unha particularidade moi importante xa dende fai anos, que é que os fondos que reciben os concellos están blindados por lei. Isto quere dicir que nos peores anos de crise económica, onde o orzamento da Xunta de Galicia diminuía, os fondos dos concellos non. Isto se blindou por lei no ano 2011, é unha das garantías máis importantes que teñen hoxe en día os concellos galegos, que a pesar da situación de crise económica pola que se poda atravesar pois ao longo dos tempos, os ingresos dos concellos nunca van a verse diminuídos. Polo tanto, esta nova lei creo que supón un gran avance, un paso moi importante no noso ámbito que podemos actuar, porque incorpora as principais demandas do municipalismo, non? Pero, como digo, é moi importante esta reformulación integral do sistema que temos de financiamento estatal en todo o conxunto, para que, bueno, pois as comunidades autónomas teñamos a financiación que se acorde coas necesidades que temos. Hai dúas patas, que é o do financiamento e outro o de ordear as competencias. Tamén facía vostede referencia a isto. Comentaban os alcaldes que cada vez asumen máis competencias, que non teñen recursos suficientes para poder atender esas competencias. Claro, nese, digamos, caixón desastre, porque cada vez son máis competencias, como se pode ordear ou que propón a lei na que están traballando e que teñen presentado, que propón para reorganizar todas esas competencias e aliviar un pouco esa carga que teñen os concellos? Bueno, no tema no ámbito competencial é un tema complexo, non? É certo que ao longo de todos estes últimos anos existiron numerosos intentos por, bueno, pois repensar, non, ou reformular o tema das competencias. Todos realizamos competencias que non nos corresponden, non? A Xunta realiza competencias pois que lle corresponden ao ámbito local, viceversa tamén ao ámbito estatal. É certo que hubo numerosos intentos. Dos últimos estudios realizados, tanto as conclusións
conclusións do grupo de traballo da FEGAM como dos informes que encargamos na Xunta de Galicia, temos un problema xa non de competencias e non de financiación. Efectivamente, os que nos dedicamos ao público sabemos que prestar as mesmas competencias cada vez é máis custoso. Por exemplo, a limpieza dun colexio pois non ten o mesmo precio hoxe en día que fai 20 anos. Non significa que a competencia xa non sexa municipal, senón que é moito máis cara. Polo tanto, estamos ante un problema verdadeiramente importante de alza de precios e moi importante de encarecemento de precios, que se agudiza co sistema actual de financiamento que temos, xa que non vai acorde os nosos gastos cos recursos que estamos recibindo. Eso verdadeiramente é un problema. A lei, como digo, pois non solamente supón un incremento económico, senón que tamén pois incide moito en como se pode axudar aos concellos dende outros puntos de vista. Mire, os concellos pequenos, que son moitos, a veces non queren cartos. E me explico, moitas veces veñen a Xunta de Galicia e nos di, non, a mí non me des cartos porque non teño xente para poder, non teño persoal, non teño ni secretario, non teño ni técnico, non teño arquitecto e non podo executalos. Por favor, mándame a un arquitecto, a un técnico, axúdame a facer uns pregos, axúdame pois a contratar. Eso é o que demandan, fíxese, moito os pequenos concellos. Cartos sí, pero tamén axuda de xente, axuda de técnicos, axuda, a realizar algún informe que eles non poden. Polo tanto, eu creo que é importante destacar este abanico de fórmulas de colaboración onde as diputacións van a ver reforzadas estas obrigas que teñen que prestar aos concellos, axudándolles, por exemplo, a licitar, a executar obras, a facer informes para que poidan otorgar as licencias de obra e de actividade en prazos razoables para que non teñan que os cidadáns esperar un ano ou dous para poder montar un negocio. E, polo tanto, eu creo que tamén ese é o camiño, incrementar os custos, pero tamén ofrecer un abanico de ferramentas ou de instrumentos para que os concellos podan elexir que fórmula queren para poder prestar mellor os seus servicios. Se ten falado aquí de que hai situacións en claro risco concellos en claro risco de quebra porque non poden asumir o coste dos servicios que prestan. Son conscientes desta situación na Xunta de Galicia? Sí, efectivamente. Existen concellos con situacións moi problemáticas e que, de feito, existiron concellos que tiveron dispensa na prestación dos servicios públicos, que estiveron intervidos porque non poden prestar determinados servicios básicos. Falame en pasado, estiveron. Na actualidade, algún concello que este nesa situación? Na actualidade non me consta que haxa ningún. Falous aquí tamén de que esta lei de administración local, a LALGA, vai a ser unha oportunidade perdida. Que lle di a que as persoas, por exemplo, o presidente da FEGAM foi moi claro, dixo que é unha oportunidade perdida, que se non se mellora no trámite parlamentario, que a lei non vai a resolver os problemas dos concellos galegos. Bueno, xa lle digo que a lei vai a mellorar a situación dos concellos, pero non van a resolver os problemas dos concellos galegos. Como lle digo, a competencia autonómica non é plena, é moi limitada, non é competencia autonómica, pois todo o que ten que ver co tema de financiación. Pero eu creo que estamos ante unha oportunidade que temos que aproveitar, non? Lle comentaba antes o presidente da FEGAM, eu botei en falta da FEGAM unhas alegacións máis constructivas. Efectivamente, presentaron alegacións, non? E máis que alegacións diría que son comentarios, non? Ou son opinións moi críticas, pero con pouca aportación en positivo. Temos outras alegacións, dende logo, que son moi constructivas, reivindicativas, como é esperable, pero moi constructivas. Eu botei en falta, non? Esa proposta en positivo, porque estamos na fase de deseño da lei. Lóxicamente, hai que traballar sobre unha proposta, sobre un anteproxecto, podo dicir, porque son coñecedora desta lei dende o inicio, dende fai máis de 3 anos, de que todo o proceso de elaboración da lei e agora mesmo no proceso de diálogo no que nos atopamos é moito maior e se realizaron maiores garantías que en calquera outra normativa autonómica que se teña realizado. Polo tanto, eu creo que hai que seguir apelando a esa oportunidade que temos entre todos de construir a lei, porque é na fase na que estamos, de diálogo, e na fase de elaboración e de acordo, non, entre todas as administracións. Poñámoslle prazo. Cando entrará en vigor esta nova lei de administración local?
Bueno, eu podo falarlle de cando temos pensado, pois elevar ao Parlamento Galego para a tramitación parlamentaria este proxecto de lei que esperamos que entre pois no último trimestre deste ano 2026 para o seu debate e para que se siga nutrindo coas aportacións no trámite parlamentario, dende logo, non? É dicir, en 2027 seguro sí ou sí haberá nova lei de administración Eu espero local. que sí, sobre todo por algo moi positivo, non? Porque os beneficios e aos incrementos económicos, non, que se establecen na nova lei de administración local, pois entrarán en vigor con efecto retroactivo, non? Con efecto do 1 de xaneiro do ano 2026. Polo tanto, aquí os concellos ningún vai a perder nada, vai a haber un mínimo de 100.000 euros que van a recibir directamente todos os concellos, van a recibir máis os que máis o necesitan con estes novos criterios de envellecemento e dispersión e, polo tanto, creo que é unha moi boa oportunidade, pero, dende logo, seguir apelando a que isto é moi importante que colaboremos entre todas as administracións para mellorar a situación non solamente dos concellos galegos, senón de todos os concellos en xeral, de todas as comunidades e que cada un teña financiación pois acorde ás particularidades que son moi distintas, non? Estamos rematando, tamén se reclamou aquí retomar o pacto local que se firmou no ano 2006. Está vostede disposta a retomar e actualizar ese pacto local que parece que nos últimos anos está aí un pouco esquecido? Bueno, eu creo en relación ao Pacto Local, o Pacto Local foi un documento histórico asinado hai 20 anos. Eu creo que foi un paso moi importante nese momento, pero creo que estamos falando de retomar un documento que tivo o seu sentido fai 20 anos, onde o contexto de Galicia ten mudado radicalmente polos cambios tecnolóxicos, os cambios sociais, os cambios xurídicos, non? Obvia moitísimas realidades, o Pacto Local, evidentemente, porque non existían, non? Eu creo que a nosa folla de ruta é un novo instrumento xurídico adaptado á realidade de hoxe en día. Hoxe en día, como digo eu, temos unha administración aberta 24 horas, unha administración en tempo real, os cidadáns efectivamente están moi atentos ao que facemos, o vemos no día a día, non? Nas redes sociales, opinando, criticando, efectivamente, e moi pendentes do que facemos. E temos que ter unha administración adaptada aos tempos actuais e que dé resposta estas necesidades do día a día e coa rapidez, celeridade e seguridade xurídica que os cidadáns nos exixen, non? Como digo, o Pacto Local non recolle este contexto. De feito, a nova Lei de Administración Local de Galicia inclúe esta referencia ao Pacto Local porque non olvida. O Pacto Local foi un acordo de vontades importante, pero, como dicías, a exposición de motivos do Pacto Local pretende un paso máis na mellora das relaciones locais, non a verdadeira transformación que é a que eu creo que nos merecemos e da que tenemos que falar. Como mellorar o noso contexto xurídico acorde á realidade galega que hoxe temos, non? Rematamos xa. Calme os alcaldes. Canto vai subir a cuantía do que reciben da Xunta o vindeiro ano? Con que previsión traballan? Bueno, nos, como digo, esta nova lei incorpora novos criterios. 100.000 euros para todos os concellos de inicio, mellora no reparto, o criterio da poboación vai a ser o que máis pese, evidentemente, porque a máis poboación, máis custos, non ten un concello, pero eu creo que vai ser un reparto moito máis equitativo a hora de regular esta participación nos ingresos autonómicos actualizado. Esperemos que poida aplicarse canto antes, que esta lei se aprobe este ano, a finais de ano, no Parlamento e que os concellos xa a principios do ano 2027 teñan xa nas súas arcas polo menos esta inyección económica que sempre ven ben. Este ano contaron cun 4,5% máis de recursos. O vindeiro ano confían en manter como mínimo ese incremento ou incluso superalo? Sí, estamos falando de un incremento que vai a superar os 20 millóns de euros para os concellos. Estamos falando, ademais, tamén de que cada ano temos uns orzamentos históricos para os concellos. Este ano foron 670 millóns de euros. Nunca na historia dos orzamentos autonómicos se destinaran tantos fondos aos entes locais. Eu creo que eso é un verdadeiro esforzo, un verdadeiro compromiso, non, da Xunta de Galicia co municipalismo. Natalia Prieto, directora xeral de Administración Local da Xunta, moitísimas gracias tamén por estar Gracias a connosco ustedes. esta mañana
neste foro Conversa. Gracias. Moitas gracias. Bo día. O financiamento local é a clave, o gran reto do municipalismo en Galicia, xunto con esa reorganización competencial da que levamos falando toda a mañá. Os concellos claman por máis cartos, por máis financiamento. De momento a Xunta de Galicia o fía prácticamente todo, acabamos de escoitar, a esa nova lei de administración local, pero como se financian os concellos na actualidade e como mellorar ese financiamento? Preguntas as que responde o informe que encargou a Federación Galega de Municipios e Provincias á Universidade de Santiago, un informe que trata de facer unha radiografía do financiamento local e de como debe ser a reforma para mellorar ese financiamento local. Un estudo que ten o título de A reforma necesaria do financiamento local, un estudo coordinado e dirixido polo catedrático de Economía Aplicada da Universidade de Santiago, Santiago Lago. Que tal? Moi bo día. Que nos acompaña tamén aquí esta mañá. Un informe que asinan tamén outros dous convidados nesta mesa de análise. Xaquín Fernández Liceaga, profesor de Economía Aplicada da Universidade de Santiago. Que tal? Tamén moi bo día. Hola, bo día. Que tal? E tamén connosco a profesora de Dereito Financiero e Tributario da Universidade de Santiago, Begoña Villaverde. Bo día tamén. Grazas aos tres por acompañarnos esta mañá. Algún sei que chega directamente de dar clase na facultade, así que lle agradezo moitísimo o esforzo de compartir esta mañá connosco, na que estamos falando do presente e, sobre todo, do futuro dos concellos en Galicia, deses desafíos que pasan por unha reorganización competencial e por mellorar ese financiamento. Ata que punto falamos, Santi, dunha reforma imprescindible do financiamento dos concellos en Galicia? Bueno, creo que os concellos galegos, como o resto dos concellos de España, pois están suxeitos a un sistema que ten xa moita idade, é moi vello, non? Sabemos que hai moitas pezas que hai que revisar, que hai que tocar. É certo que é un modelo definido fundamentalmente pola Administración Central, polo Goberno Central, é unha competencia estatal, e o autonómico pois é un complemento. É secundario, un complemento importante. Nos, de feito, no informe defendemos como debe facerse esa complementariedade, pero o núcleo é unha competencia estatal e a esencia dos problemas é a mesma ou moi semellante a que afrontan o resto dos concellos de España. Isto complica moito porque é un debate que temos que ter tamén en Galicia, pero non un debate exclusivamente galego. É que se falou incluso aquí esta mañá que o marco que regula o financiamento local parte do ano 85, que se mirou un pouquiño no ano 2002, pero claro, que estamos en 2026. Sí, eu creo que ese é un dos problemas, non? Responde a unha realidade moi diferente. Pasaron 25 anos, digamos, prácticamente un cuarto de século, e, mentras tanto, pois, houbo máis competencias para os concellos, cambios demográficos importantes que non teñen repercusión na financiación en moitos casos. Hai unha experiencia de funcionamento do modelo que nos indica que hai moitas pezas que deberían tocarse e, por tanto, eu creo que de forma paralela ao que se propón para a financiación autonómica, pois seguramente é necesario pois activar tamén a reforma da financiación local, non? Para a financiación autonómica se propoñen 16.000 millóns adicionais. Non digo unha cantidade similar, pero proporcionalmente, pois seguramente os concellos necesitan unha inxección de fondos que permita afrontar pois as novas realidades, non? Cidadáns máis exixentes, que queren máis servizos, costes incrementados dos servizos, novas competencias que moitas leis sectoriais do Estado da Comunidade Autónoma tamén lle trasladan e, por tanto, hai unha necesidade de reforma evidente. Totalmente de acordo. Estamos cunha normativa totalmente obsoleta, non está adaptada á realidade nin económica, coa globalización, a realidade social, a digitalización, o sea, non atende para nada as novas realidades, incluso esta norma casi podemos decir que é previa á entrada de España á Unión Europea. Os cambios que se fixeron son simbólicos no 2002, prácticamente a supresión de impostos sobre actividades económicas na práctica é o máis relevante, non? Logo pequenas maquillaxes coa declaración de inconstitucionalidade, non? Do imposto sobre plusvalías. En realidade é unha norma que non se adapta á realidade actual e, sobre todo, non se adapta ás competencias materiais que teñen as entidades locais. Eu creo que a reforma debe ir acompasada
dunha reforma, da verdadeira atribución de competencias Sí, porque ao materiais. final son dous asuntos sobre os que pivotan, non? Financiamento e esa reorganización competencial da que todo o mundo está de acordo que é moi necesaria. Elaborachedes un informe moi exhaustivo, moi completo, que fai unha radiografía de como está na actualidade o sistema de financiación local, de financiamento local e como debe mellorar. Como debe ser a participación dos concellos nos ingresos estatais e nos ingresos das comunidades autónomas? Que ten que mudar nese ámbito, Xaquín? Bueno, eu creo que, a ver, ahora mismo hai dous modelos diferentes, ¿no? Hai un modelo para as grandes cidades, digamos, capitais de provincia e comunidade autónoma, e un modelo para os pequenos concellos. En realidade, isto non ten demasiado sentido, porque o modelo de cesión para os grandes concellos non lle dá ningunha autonomía normativa máis, ¿no? Ao mesmo tempo, o modelo actual consolida unha posición de privilexio en canto a financiación dos concellos moi grandes, Madrid, Barcelona, Sevilla, Zaragoza, Valencia, etc., que na dimensión que ten hoxe non ten demasiado sentido, ¿no? Entón, eu creo que hai que pensar nun modelo que, como ocorre no caso da financiación autonómica, teña tamén en conta criterios de nivelación. De nivelación entre que? Entre as capacidades tributarias que teñen os concellos, que son moi desiguais, e as necesidades de gasto que teñen os concellos que están en boa medida determinadas, non como no caso da financiación autonómica pola socioloxía da poboación, sino pola realidade física, ¿no? En Galicia, pois a dispersión, por exemplo, ¿no? Ou a superficie son criterios importantes, porque hai que levar as vías de comunicación a todos os lugares, porque un concello disperso e extenso necesita máis gasto en recollida de lixo ou en servicios sociais, porque tardan máis tempo en ir dun lugar a outro as persoas que atenden este servicio, ¿no? Entón, eso serían reformas importantes deste novo modelo. E aí eu incorporaría a necesidade de que a financiación autonómica, que é secundaria hoxe, pero que en realidade non ten límites, podría ser moito maior se a Xunta de Galicia quixera, non hai ningún límite para isto, pois estuvera en consonancia coa financiación central, que ambas se interpelasen, falasen entre sí. Parece prácticamente imposible iso. Non é tan difícil, eso é unha cuestión de vontade, neste caso da Xunta de Galicia, porque podía facelo tomando en consideración o que pasa co nivel central, non? Begoña. Pois non sei, a verdade é que pouco que engadir tamén. Quen me precede ten unha idea moi clara das necesidades, non, da reforma nese ámbito de financiación estatal autonómica, non? É certo que o modelo está pensado para as grandes cidades ou cidades de tamaño medio. Non sei se manter a diferencia para grandes cidades paga a pena, pero eu no fondo sí que creo que habería que plantexarse diseñar un modelo realmente para os municipios pequenos que atendese a esas necesidades e establecer distincións, pero distincións máis operativas na práctica. Santiago. Si eu, por complementar o que dixeron Xaquín e Begoña, o que diría é que no sistema estatal, que é o máis importante en termos cuantitativos para os concellos, o que temos que facer é unha reforma que mellore todos os aspectos, dá igual, miras o IBI, miras o IAE, miras o imposto sobre vehículos, todos teñen problemas, todos teñen EIVAs, ¿no? Todos hai que revisalo. Pero hai un asunto que nos interesa especialmente aos galegos, ¿no? E é que fronte ao modelo autonómico no que existe moitísima nivelación, onde a nivelación é moi importante, se lle presta moita atención, por exemplo, a Xunta de Galicia ten máis recursos por habitante que a Comunidade de Madrid ou que a Generalitat de Cataluña. Ou Extremadura, o goberno de Extremadura ten máis recursos per cápita que Madrid ou que Cataluña. Hai moita nivelación. Ter menos PIB non significa ter menos recursos. Pero nos concellos non ocorre isto. Un concello de 10.000 habitantes catalán ten significativamente máis financiamento que un concello de 10.000 habitantes galego. E por que ocorre iso? Por que ocorre iso? Pois fundamentalmente porque eles teñen máis base fiscal, máis capacidade propia que nós. E as transferencias nos tratan igual. Que ten que ter o sistema español? Unha nivelación semellante a que existe no eido autonómico, que a un concello galego típico
se lle transfiran máis recursos que a un concello catalán típico. Isto eu creo que é un cambio que a lei deberá incorporar de xeito sustancial. Pareceme que é importante. E logo, xa no escalón autonómico, o dicía moi ben Xaquín, non podemos pedirlle un sistema pensado para todos os españois que se adapte ás nosas particularidades. É imposible, porque nós temos un espallamento poboacional que non ten equivalente no resto de España. O avellentamento pois é máis intenso. Ourense é unha das dúas provincias españolas con máis avellentamento. Entón, que podemos facer? Bueno, damos por bo un sistema español reformado que sexa máis nivelador e a partir de aí vamos complementar co galego para atender as nosas particularidades. Esta é a esencia da descentralización. Queremos autogoberno para atender o que somos realmente diferentes aos demais. Sí, só dúas pequenas observacións complementarias ao que di Santi. Por motivos históricos, vamos a decir, en Cataluña e en Madrid, os concellos que están mellor tratados son os da área metropolitana de Madrid e de Barcelona, que eso introduce aínda un elemento aínda de diferenciación maior, no? En contra, digamos, do que ocurre cos concellos galegos. No? E segundo, hai outra solución, que é unha solución moito máis rupturista, que a mí non me parece mal plantexar e discutila, que hoy traslademos as competencias sobre o nivel local ás comunidades autónomas, partindo dun esqueleto global único, ¿no? Donde, bueno, hai unha lei de facendas locais global, pero despois as competencias son das comunidades autónomas, porque eso permitiría facer de forma moito máis simple a adaptación que estaba comentando Santiago Lago, ¿no? E permitiría perfilar mellor ese sistema, porque efectivamente nós temos un tipo de poboamento, un réxime municipal que non se compadece demasiado co que hai noutros lugares, e as comunidades autónomas poderían facer mellor. Isto é o que ocurre na maior parte dos sistemas federais no mundo, non? Por tanto, non é nada rupturista no fondo. Ten toda razón, Xaquín, é que está a norma. Países tan descentralizados como España, o normal é que as competencias sobre o local fosen da directora xeral de local, non que foran do director xeral do Ministerio. Sería un camiño a explorar? Desde logo que sí, claro que sí. E sería bo introducir fórmulas de financiamento estable que permitan aos concellos programarse e, sobre todo, poder planificarse? En termos económicos, sin dúbida, non? A ver que recursos tes para afrontar as túas obrigas, os teus retos, que plantexar, planificar infraestructura sería imprescindible, por suposto. É algo indispensable, pero non se está facendo. Parcialmente, non? Parcialmente. A ver, eu diría o seguinte. No caso do Estado, digamos, hai un financiamento regular que ten unhas reglas de evolución razonables. Que ocurre? Que a diferencia tamén do autonómico, que se revisa cada certo tempo, que debería revisarse cada certo tempo, no caso do local se plantexou como indefinido. O cal dá situacións curiosas. Concellos que baixan en poboación, por exemplo, Torrevieja, que baixou un montón a partir do ano 2010, ¿no? Siguen recibindo, digamos, unha financiación que ten que ver coa poboación antigua, ¿no? E concellos, en cambio, que aumentan de poboación, pois, Mijas, que aumentou moitísimo desde ese ano, pois siguen recibindo en función da poboación antigua. Non incorpora os cambios físicos. Isto debería revisarse tamén, ¿no? Eu creo que o problema de estabilidade é máis ben no ámbito autonómico, ¿no? Porque é aí donde, na situación actual, que o anteproxecto varía algo en sentido positivo, a norma que regula a participación nos ingresos da comunidade autónoma se decide cada ano no Parlamento Autonómico, ¿no? E isto pois introduce un elemento de inestabilidade. E logo hai moito gasto municipal que está amparado por transferencias específicas desde a comunidade autónoma que son de negociación moitas veces anual, cando en moitos casos son gastos recurrentes, ¿no? E isto tamén habría que buscar unha fórmula para resolverlo adecuadamente, creando pois, marcos de financiación e, por tanto, de planificación municipal un pouco máis extensos, ¿no? Sí. Que a participación nos ingresos da comunidade autónoma, a PICA, non? Como a coñecemos, no caso de Galicia, hai que decir como dato positivo que é incondicionada, é unha das poucas comunidades autónomas que ten un financiamento bastante incondicionado para os concellos a marxe desas outras transferencias, non?
pero ten un defecto importante, é a cuantía. O importe desa pica está por debaixo do que se cabería esperar tendo en conta o volume de ingresos que recibe a comunidade autónoma. Se a comparamos ca participación nos ingresos do Estado, totalmente desproporcionada. Galicia pode facer máis. E no proxecto de lei sería conveniente tamén que se fixase unha porcentaxe mínima, por exemplo, porque se está remitindo a unha aprobación aos orzamentos xerais da comunidade autónoma, que deixa tamén no aire esa estabilidade, o saber que recursos imos ter un ano despois. Por que se resiste tanto o Estado os diferentes gobernos? Porque de 1985 pasaron diferentes gobernos pola Moncloa. Por que non se afronta un debate tan necesario e que vemos que está provocando situacións tan dramáticas para moitos concellos, Santi? Bueno, fíxate, no ano 2017 o Goberno de España creou dúas comisións para revisar o financiamento autonómico local, que deu lugar a un libro blanco. Eu participei na autonómica, se incorporou ao local, pero foi algo moi excepcional. A norma, o regular, é que o autonómico sempre quede esquecido, non? E eu creo que ten que ver fundamentalmente pola relevancia política dun nivel e de outro, non? As comunidades autónomas teñen moito peso político, as comunidades autónomas, bueno, pues hai partidos nacionalistas, nacionalistas moi importantes nas comunidades autónomas, eso ten unha trascendencia en política estatal, e, polo tanto, ti sabes que, en algún momento ou noutro, pois vas ter que abrir o melón obrigatoriamente, non? E o local, pois non é así, non? É dicir, a realidade é que a forza que teñen os concellos ou que teñen as diputacións é comparativamente moi inferior á forza que teñen as comunidades autónomas. Eu creo que este é o factor fundamental, non porque non haxa necesidade, eu diría, arriscome a decir nestes momentos, que tendo en conta que o modelo actual pois ven do ano 2002 no escalón, no eido local, e do 2009 no autonómico, eu creo que hai máis urxencia comparada no local que no autonómico. No autonómico hai moita urxencia, pero comparativamente aínda habería máis no local. Sí, porque escoitamos esta mañá a diferentes alcaldes de diferentes cores políticas que todos coinciden na mesma idea, non no dramático da situación que están vivindo, porque ao final teñen que prestar moitos servicios en ocasións que non lles corresponderían, que foron asumindo nos últimos anos, sen o financiamento necesario, por exemplo, o SAF, sobre todo no ámbito dos servicios sociais, que provocan situacións moi complicadas e incluso levan a algúns concellos a entrar casi en risco, ou sen casi, en risco de quebra, non? Como é posible que isto que está acontecendo non encenda as alarmas e faga as administracións correspondentes a decir hai que afrontar este debate? Eu creo que a parte da razón básica que planteaba Santi, hai outra cuestión importante que os concellos reciben financiación de varias fontes, dos seus propios tributos, de forma relevante, se enfrentan aos cidadáns e lle piden que paguen o IBI e outros impostos, do Estado, da comunidade autónoma, das diputacións e incluso en algúns casos de Europa, non? Tamén para a financiación específica. E iso fai que exista, por unha parte, moitos lugares aos que dirixirse. A ti o Estado non te trata moi ben porque está configurado así o modelo, pero mellor a comunidade autónoma sí. E se non sempre tes a diputación e tal. Isto que fai é que baixa a presión. E segundo, dentro do ámbito municipal hai moitos niveis. Si Madrid, Barcelona, Valencia, Zaragoza, en fin, Sevilla e Málaga están moi ben tratadas, claro, eu non vexo que a FEN poida ser un instrumento de reivindicación dunha gran reforma local, non? E iso é o que sucede. Por qué? Porque os concellos saben que se hai unha reforma niveladora, como decía antes Santi, pois van a perder unha parte desa posición. Claro, faltalles altavoces os alcaldes, os concellos para explicar cal é a situación e reclamar ese contrapeso que decía Santi, non? É que, en realidade, non hai ningún motivo xurídico para que non se poida abordar a reforma do financiamento local. As motivacións son puramente políticas, que
Vamos, poderíase levar a cabo xa, existen bases, existen estudios e eu creo que o coñecemento dos expertos e dos afectados da administración local demandando o que eso teñen pouco peso para exixir, non, a nivel político ese cambio. Eu creo que Galicia temos a inmensa sorte de ter a FEGAP. É unha inmensa sorte, non, desde logo non todas as comunidades autónomas teñen unha federación, unha asociación que integre a todos os concellos con diferentes signos políticos. O que é máis habitual é que os concellos se vayan asociando por cores, non? Sí. Nós temos a todos. Sí, bueno, falábamos antes que hai 30 anos aquí se decidiu as 3 federacións que había diferentes, 3 asociacións, aglutinarse nunha mesma e iso lle dá máis forza, non? A hora de reclamar. A Xunta ten un interlocutor, é moi difícil negociar con 300 ao mesmo tempo, iso é inviable, non? Pero negociar cunha FEGAMP é moi doado, non? A FEGAMP, ademais, que efectivamente ten esa legitimidade, esa historia, esa tradición, e a min pareceme que está unha ferramenta magnífica que temos que explotar ao máximo. Pareceme que o diálogo, eu xa sabes que son moi defensor do diálogo, prácticamente todo, o diálogo social, o diálogo entre administracións, me parece que é o xeito, o conflicto non é o camiño na grande parte das veces, o diálogo, buscar posicións, porque todas as partes teñen a súa parte de razón, é así. O problema é cando se establece un diálogo e unha das partes non escoita ou non escoita todo o que debería, non? Bueno, pero eu creo que hai que incidir neso, non? E ademais, aínda temos tempo, non? Falábamos antes da lei, pero hai tempo aquí a final de ano, hai marxe para seguir facendo. Para mellorarla. Hai que entender as razóns do outro, os argumentos do outro, e, bueno... Que iba a incidir en parte nesto, non? O anteproxecto de lei é unha oportunidade, non? Pero unha oportunidade... Sí, pero se falou que era unha oportunidade perdida, se ten dito aquí. Hai marxe para mellorala? A ver, está claro que hai. Marxe aínda hai, porque aínda é un anteproxecto, efectivamente, non? Eu creo que na parte de financiación hai dous elementos positivos. Un, se elevan as picas a unha norma con rango de lei, que ahora non ten. E segundo, se establecen criterios de distribución. Que creo que sería necesario para mellorar isto? Pois eu creo que sería necesario, primeiro, establecer con claridade para que son as picas. As picas poden ser para reforzar a capacidade dos concellos para gastar, simplemente, poden ser para ter algún efecto nivelador, pode ser para reforzar competencias que lle cede a comunidade aos concellos. É dicir, hai que establecer isto, na lei non está, no anteproxecto de lei non está. E segundo, eu creo que sería importante establecer tamén unha porcentaxe mínima de participación nos ingresos que tampouco está na lei. E isto daría estabilidade e seguridade aos concellos. É importante revisar os criterios, porque en si mesmos teñen sentido, as ponderacións poden terlo tamén, pero hai algúns que están mal definidos e que van a xenerar problemas cando se apliquen, e, por tanto, hai unha oportunidade para ver estas cousas. Como mellorarías ti, ou que ámbitos terían que mellorarse nesa lei que está no trámite, que vai entrar no trámite parlamentario, Begoña? Bueno, eso, como decía antes, comentaba agora Xaquín, establecer unha porcentaxe mínima de porcentaxe de financiamento sobre os ingresos da comunidade autónoma. Fálase na norma, no proxecto, fálase de unha achega mínima para todos os concellos, que non se define na norma, en ningún momento se sinala ningún concepto, ninguna cuantía fixa, que tampouco sería bo que fose unha cuantía fixa, porque ten que evolucionar cos tempos, non? E, desde logo, redefinir os criterios que están previstos na norma, os criterios de distribución. Obviamente hai criterios que teñen unha componente económica moi importante, pero tamén é certo que non están perfectamente ben definidos. Aclarar a que se refire cada un deles sería fundamental. Por exemplo, a introducción do reto demográfico en si mesmo podería parecer positivo, pero queda por ver como se define e a que concellos alcanza, porque, bueno, que igual os criterios de distribución non son de todos concorrentes cos que temos moitos na cabeza. Hai estudios económicos que os poden aclarar, hai un traballo do Consello de Contas de Galicia, por exemplo, que tamén nos pode dar unha pista de que concellos están nesa situación. Bueno, si queremos... É moi difícil establecer criterios que satisfagan a todo o mundo, evidentemente, non?
Se estamos falando de que temos un problema de envellecemento da poboación, pois teremos que premiar aqueles concellos que atraen a poboación máis nova, pero a porcentaxe máis importante está pensada para aqueles concellos máis envellecidos. Por que? Porque necesitan que se atendan as súas necesidades e necesitan máis recursos. Entón, que concurran os dous intereses é complicado, non? E logo esa parte do fondo que vai atender necesidades singulares, non? Bueno, a min non me acaba de convencer porque evidentemente si se van a destinar a determinados concellos que teñen determinadas necesidades de infraestructuras, pois porque teñen unha cadea, etc., no seu territorio, canto se vai detraer do fondo común tampouco se sinala na norma. Entón, se ao final se destinan a necesidades particulares de determinados concellos, unha boa parte do fondo que non sabemos cal é, o fondo xeral pode quedar valeiro de recursos, por moito que se reparta con uns criterios lóxicos, non sabemos a quen van chegar. Bueno, pois unha metáfora. Facer unha casa é fundamentalmente unha cuestión técnica, non? Termos técnicos, deseño, en execución. Facer unha lei é máis complicado. Facer cambios no terreo público, no eido político, é moito máis complicado. Porque hai que conciliar dúas lóxicas, non? A lóxica técnica e a lóxica política, non? Pero a lóxica técnica é fundamental. Se queres que unha cousa funcione ben, técnicamente ten que ser solvente. Nos sabemos, e temos moitas ferramentas, os economistas, os xuristas, na parte que lles toca, que é técnica legislativa, técnica xurídica, pero a parte que nos toca a nós, os economistas, temos moitas ferramentas para simular, para imaginar, para proxectar que pode ocorrer, para saber o impacto que ten unha variable, o espallamento. É certo que nos, cando facemos estas análises, somos conscientes de que non temos toda a verdade, de que hai cousas que non damos medido perfectamente. Por iso falamos técnicamente disto que se chama os intervalos de confianza, como das enquisas electorais. Sí. Vostede vai ter 21 con un intervalo de confianza. Entón, eu sempre digo o mesmo, o que hai que facer nunha reforma cando se trata dunha ferramenta cun componente tan técnico como é un sistema de financiamento, un sistema de picas, etc., é ter unha base técnica moi potente que te dá intervalos. E dentro deses intervalos é onde ten que chegar a negociación política. Pois esta debe ser a dotación global, ten que estar entre este importe, pois isto sería razonable que estivera neste importe, esta variable ten sentido, esta non ten sentido, esta debería pesar tanto, e iso significa que hai que dialogar, non só políticamente entre as partes interesadas, sino que hai que dialogar moito cos técnicos e hai que facer moito refinamento ca parte técnica. Se esqueces a negociación política, tes un problema. Sí. Pero se esqueces todo este traballo técnico riguroso, pode ocorrer que dentro de 5 anos aparezca unha enorme ergueta na casa que te obriga a abandonar a casa porque hai risco de derrumbe. Nese informe que tedes elaborado, nese estudio sobre a necesaria reforma do financiamento local, hai un apartado que se adica aos tributos locais, que é tamén preciso introducir cambios nos tributos locais. Falo, por exemplo, da auga ou da basura, que son servicios moi costosos para os concellos, pero cos que tamén se ingresan cartos para as arcas públicas. En que sentido habría que modificalo, Xaquín? Esos apartados, fixo Begoña, pois Begoña, ainda que despois podamos decir algo. A reforma, xa, no caso da recollida do lixo, dos residuos, xa tiña que estar aprobada, polo menos a primeira fase nestes momentos. O 10 de abril de 2025 acabou o plazo que puxo o goberno estatal por mandato da Unión Europea de reformar as ordenanzas sobre a taxa da recollida do lixo, como coñecemos. Bueno, algunhas entidades locales non foron capaces de chegar a algúns concellos a facer esa reforma, non? O que nos obriga a Unión Europea é que se faga mellor a recollida selectiva do lixo e que logo se trate correctamente esa produto recollido, fomentando a reciclaxe e evitando a incineración. O obxectivo do 50% en 2025, por exemplo, non? A reforma que nos marca o Estado, en que está baseada en intentar conseguir
que a taxa cubra o 100% do importe de prestar ese servizo. A taxa, incluso nas ordenanzas que se reformaron, están lonxe de conseguir ese obxectivo, están por debaixo do 100% do financiamento. Sería unha subida moi, moi importante. E tamén o obxectivo da nova regulación é que cada cidadán pague polo residuo que efectivamente xera. Facer ese cambio é moi complicado. Entón, é certo que a norma permite que se vaya facendo pouco a pouco esa transición ao novo modelo de pagar polo que un tira, pero exixe un cambio do modelo de xestión do servizo, claramente. Sustituir a incineración, eso xa non depende directamente dos concellos, porque esa parte da prestación do servizo sempre a fai un terceiro, 90 e tantos % dos concellos o fai Sogama. A subida dos costes do canon de Sogama é moi importante. Nos últimos 5 anos pode estar preto de duplicarse o canon que pagan as entidades locais, e iso repercútese nos cidadáns tamén, obviamente. Os cidadáns son conscientes que están pagando esas dúas cantidades diferentes, non? Por un lado, o que é o tratamento do residuo, e outro que é o servizo de recollida e transporte dese residuo, non? Eu creo que é un exemplo xustamente de como os cambios que se producen na sociedade globalmente se trasladan despois como unha exixencia aos concellos, non? Necesitamos ver de outra maneira a recollida e tratamento de lixo, necesitamos afrontar o cambio climático, é dicir, todas estas cousas acaban afectando ao que pagan os cidadáns porque a sensibilidade social cambiou, non? Para iso é necesario unha reforma en profundidade, non? E, por certo, hai 25 anos, aproximadamente, fixemos en Santiago unha reforma da ordenanza de lixo que incorporaba xa moitas destas cousas embrionariamente, non? Dicir, que era unha forma de anticiparse ao que viña despois, non? Dicir, pero hoxe hai moitos concellos que teñen moitas dificultades para afrontar isto, non? E aí a axuda de outras administracións tamén é básica, non? Nada que engadir. Moi ben. Na miña opinión, sí que é fundamental que se opte por estructuras un pouco máis supraterritoriais. No caso das entidades locais pequenas, dos concellos moi pequeniños, prestar o servizo de recollida de lixo por si mesmas ten un coste tremendo. Adaptar a ordenanza ten un coste tremendo. Entón, apostar por mancomunidades, apostar pola colaboración coas deputacións, ten ventaxas e inconvenientes, evidentemente, pero sí sería un bo camiño. Áreas metropolitanas, por suposto. Por pechar este capítulo de tributos, van xurdindo tamén novos tributos. Por exemplo, decíamos antes que non se pode facer unha lei á carta, porque Galicia é moi diversa. Hai concellos que teñen unha maior presión turística e a Xunta articulou unha taxa turística que poden solicitar algúns concellos, como foi o caso de Santiago, A Coruña ou tamén Vigo. Está ben articulado ese tributo ou a Xunta podería ter aproveitado mellor esta oportunidade, Xaquín? A ver, eu creo que, digamos, en trazos grosos é correcto. A situación do turismo en Galicia é moi variada, hai concellos con gran presión, Santiago, entre outros, hai Sanxenxo, o Grove, hai outros, en cambio, que o turismo é unha oportunidade aínda por descubrir, non? E, por tanto, me parece bastante sensato ter unha regulación xeral, pero despois introducir a posibilidade de unha recarga municipal que permite modular concello a concello o que vas facer. Eu que criticaría, en todo caso, dúas cousas. Unha, hai unha especie de desconfianza sobre o que van facer os concellos, entón se lle exixen demasiadas cousas que a propia administración autonómica non se exixe a si mesma, non ten demasiado sentido, facilitemos estas cousas. E segunda, hai determinados límites tamén ao que pode facer un concello, porque o límite está nunha serie de tarifas que establece a propia Xunta de Galicia. Quizás se isto fora un pouco máis generoso e a autonomía municipal aumentase a hora de perfilar, pois seguramente estaría mellor. Pero globalmente eu creo que é correcta a regulación, non se aparte demasiado do que hai noutras comunidades autónomas e é compatible, digamos, con o noso ordenamento xurídico, non? En Portugal os concellos teñen máis capacidade para facer as cousas directamente, aquí non, aquí ten que ser a través dunha recarga e está así. Creo que está ben. Se abre unha oportunidade, Santi, para ter máis recursos aqueles concellos que poden tirar deste tributo? Sen ninguna dúbida, pero eu, se me permites remontar cara arriba, claro, cal é o problema que temos aquí? O turismo presiona sobre a demanda de servizos. É certo que o turismo tamén paga impostos.
O que ocorre é que os impostos que paga o turismo, o IBE, por exemplo, ou indirectamente o IRPF dos traballadores do sector hosteleiro, son impostos que non van ás arcas municipais. Van ás arcas autonómicas, non ás municipais. Entón, aquí temos dúas solucións. Ou decidimos que o que pagan os turistas a través destes impostos é suficiente e daquelo que tenemos que facer é metelo na pica unha cantidade deses impostos que pagan os turistas ao goberno autonómico que se repartirá en función da intensidade turística dos concellos e, por lo tanto, desa parte da pica, pois, a Concello de Santiago, por exemplo, recibiría unha porcentaxe moi elevada, ou o que podemos poñer riba da mesa que efectivamente pois con eso non chega e do que se trata de crear unha figura engadida. E se se trata de crear unha figura engadida, eu creo que en liña co que ten feito a Xunta esa é a mellor solución, un imposto global para o conxunto, un imposto, non unha taxa, un imposto para o conxunto do territorio de Galicia, que podes activar ou non os recargos espacialmente. Pero isto é interesante, non? Porque cando se fala de que, bueno, que o turismo pues, ten un impacto económico e, polo tanto, bueno, sí, ten impacto económico, pero os concellos non ven prácticamente nada, porque no ano 2002 eliminouse no IAE, boa parte do IAE eliminouse, que era o que pagaba a hostelería, non? Eran negocios máis pequenos, etc. Isto se eliminou de tal xeito que agora pagas pois, tasas por terrazas, pouco máis. Bueno, algo a través do IBI tamén, non? Os hotéis pagan IBI e tal, pero... O IBI os hotéis, é certo que o IBI é interesante, por exemplo, en casos como de Sanxenxo, de turismo, de verano, de segunda residencia. Entón, esa problemática é diferente. Pero no caso de cidades onde son visitas moi curtas, o IBI non axuda. Ao final, nesta radiografía e neste diagnóstico que estamos tratando de elaborar esta mañá, o que queda cada vez máis en evidencia é que non só son os esquecidos, os que a financiación local é a última que se aborda, sino que tamén a hora de trazar non a arquitectura económica do Estado, das comunidades autónomas, os concellos tamén acaban aí un pouco arrinconados, non? Incluso agora, como decía Santi, xeran moitos ingresos aqueles que teñen unha presión turística, pero os beneficios que ingresan teñen que pelearse, no caso de Galicia, durante tempo para poder articular unha lei que ahora se permite esa taxa turística, pero eu recordo, no ano 2015 se leva falando en Santiago de que se quería implantar unha taxa turística e se acaba de implantar agora, no 2025, é dicir, pasaron 10 anos para poder, e aínda así é un recargo que é menor do que pretendía a propia administración local, non? E que ademais non vai, no caso das cidades, non vai a xenerar ningún problema de competitividade turística e que na medida en que haxa transparencia sobre o seu uso, que din os exemplos de outras cidades, e que ben recibida incluso por aqueles que a pagan. E neste sentido, pois, é un imposto, porque é unha recarga sobre un imposto que ten moitas ventaxas desde o punto de vista da súa implantación, que xenera pouca resistencia, digamos. É que é un claro exemplo este imposto dos dous grandes problemas que ten o financiamento local. O sea, dun lado, a pouca capacidade normativa que ten a entidade local, calquera concello, sobre os recursos que ten configurados como recursos propios. O sea, pouco se pode facer con respecto ao IBI, pouco se pode facer con respecto ao imposto sobre vehículos de tracción mecánica, teñen moi pouca capacidade normativa. Entón, pouco poden decidir como son os impostos que reciben. E outro elemento, como está diseñada o propio sistema estatal. Se está baseado na propiedade inmobiliaria, como moito na propiedade do automóvil, pero non ten en conta a renda persoal ou a actividade económica que xeran os veciños. Non? Vamos a pecharse esta conversa e pídevos unha conclusión, unha reflexión final a cada un de vos. Pensemos que se vaya a abrir esa reforma do sistema de financiamento local. Que debería de ser aquilo indispensable o que non podería faltar nesa reforma se abrimos agora mesmo? A ver, eu creo que hai
o informe da Comisión de Expertos do ano 17 establecía unha serie de conclusións que eu creo que nun 90% son absolutamente válidas e compartidas, eu creo, por la maioría dos que pensamos algo sobre isto. Nese sentido, eu creo que tiñan que ter en riba da mesa. O traballo está feito, entón, casi. Bueno, pode adaptarse, porque pasaron casi 10 anos, hai que adaptalo, pero hai moitas propostas moi razonables tiradas de aí que permitirían mellorar significativamente o financiamento local. O segundo que non pode faltar é diálogo cos representantes dos concellos, porque ao mesmo tempo, como decía antes Santiago, pois isto é indispensable para que o asunto teña consenso político e, por tanto, que teña tamén viabilidade a medio e longo prazo. Begoña. Pois sí, súmome as palabras de Xaquín, lóxicamente, por facer tres ideas básicas ou dúas, pois que teñan máis capacidade normativa as entidades locais sobre os seus propios recursos, é imprescindible, e que vaya acompañado o estudio das competencias materiais, do financiamento desas competencias materiais, e mesmo se pode establecer, en terceiro lugar, pois un sistema de compensación máis ou menos automático cada vez que reciban novas competencias. Non pode pedírselle que fagan máis e que o fagan cada vez con menos. Conclusión de peche. Sí, eu por poñer o foco en Galicia, porque xa quen falaba de España, eu creo que a chave está no diálogo. O diálogo FEGAM Xunta de Galicia é fundamental. O que saia dai va a estar ben feito, porque hai traballo técnico de fondo, porque hai técnicos en Galicia que son moi bons, afortunadamente isto é así, e, polo tanto, eu creo que o que saia dun diálogo cooperativo vai estar moi ben encamiñado. Hai moito material técnico, pero, ademais, hai técnicos para afinar cousas no sentido que seguramente deberamos definir. Nese sentido, algo contribuímos con este foro conversa da cadena SER, porque hai un anaquiño, podía ver así de reollo como dialogaban o presidente da FEGAM e a directora xeral de Administración Local. Estuveron aí charlando un ratiño a ver se conseguiron acercar un poquinho esas posicións que aquí en público vimos como estaban moi distantes en torno a esa nova lei de Administración Local. Santiago Lago, Begoña Villaverde e Xaquín Fernández Liceaga, moitísimas grazas aos tres por tamén acompañarnos esta mañá neste foro para trazar esta radiografía do momento que viven os concellos. Graciñas. Moi bo día aos tres. E imos a pechar este foro conversa no que fixemos esta mañá, tentamos trazar esa exhaustiva radiografía, esa visión do momento actual que viven os concellos e por onde debe pasar o seu futuro. Imos a pechalo co delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, que tamén nos acompaña aquí esta mañá. Que tal, delegado? Moi bo día. Moi bo día. Estamos hoxe a profundizar, delegado, na situación que atravesan os concellos galegos, en moitas ocasións asfixiados pola falta de financiamento e en parte provocado, escoitámolo aquí esta mañá, por unha falta de apoio por parte do Goberno Central. Dende o ano 1985 que se fixou o marco competencial dos concellos e o financiamento local, en 2002 se revisou, pasaron 24 anos, estamos en 2026, digamos que ese marco legislativo quedou obsoleto e é necesario profundizar nese financiamento local, nesa reforma. Por que non se fai, delegado? Bueno, eu creo que o melón da financiación local está aberto, completamente aberto, mesmo que pasa ca financiación autonómica. E si é certo que detectamos esa necesidade e, polo tanto, nos últimos 7 anos deste goberno progresista, no caso dos concellos, incrementaronse as transferencias hasta 40.000, casi 40.000 millóns de euros con respecto aos 7 anos que gobernou Mariano Rajoy. Por lo tanto, somos plenamente conscientes e ese incremento de financiación foi, ademais da financiación que se está dedicando a servicios públicos, que se está dedicando a través do fondo dos plans europeos, a través dos investimentos que están facendo. Por lo tanto, eu creo que neste momento está en riba da mesa a necesidade de modificar a financiación, tanto autonómica como efectivamente local. E eu creo que neste caso, no caso da autonómica, que ten directamente unha repercusión tamén na financiamento local, creo que neste caso, a proposta que hai en riba da mesa, posta polo Goberno de España, que ten polo menos unha alternativa, pois é unha financiación que melloraría en casi 600 millóns de euros, preto de 600 millóns de euros, 587 millóns de euros anuais, a financiación autonómica, que serviría ni máis ni menos que tamén para mellorar esa necesaria e debida financiación local. Dá a sensación que en moitas ocasións os concellos son os grandes esquecidos, asumen máis e máis competencias nunha especie de sálvese quen poida. Esta competencia, venga, que vaya para os concellos.
pero non van acompañadas esas competencias da financiación que requiere prestar esos servizos. Bueno, eu vou dicir, como lle dicía, a financiación que en estes últimos anos se leva transferidas por parte do Goberno de España hacia os concellos é unha financiación que foi increscendo. Falamos aproximadamente, no caso dos concellos, dun 32%. No caso da Comunidade Autónoma, que tamén vai, porque esa é outra das partes que a veces nos achaca botarle a culpa sempre ao Goberno de España, pois tamén teño que dicir que o incremento de financiación que se leva feito nos últimos 7 anos da financiación que se transfiere á Comunidade Autónoma de Galicia, falamos de máis de 18.000 millóns de euros nestes últimos 7 anos con respecto á financiación que se recibía nos outros 7 anos. Por lo tanto, tamén se está incrementando dun xeito importante e exponencial a financiación á Comunidade Autónoma, porque en moitos casos, como decían os intervenientes anteriores, pois hai veces que se están transferindo competencias en donde, é dicir, se transfiren competencias que son impropias e que ten que asumir os propios concellos, pero que non van acompañadas desa financiación. Nós, dende logo, somos conscientes de que é necesario reformular a financiación das comunidades autónomas porque esta, a súa vez, funciona tamén un pouco como escada, é dicir, primeiro hai que financiar ou reformar a lei de financiación das comunidades autónomas e, a súa vez, que repercute necesariamente en esos concellos que, efectivamente, como se dicía, en moitas ocasións non o pasan ben para poder afrontar todas esas competencias. Nun mandato como actual, coa debilidade parlamentaria do goberno, dá a sensación de que vai a quedar para máis adiante a necesaria reforma do financiamento local. Bueno, a política é o arte de facer posible o imposible, e a verdade é que, en este caso, encima da mesa está un proxecto. Eu creo que en este caso o Goberno de España tuvo a valentía, tuvo a decisión e tuvo o traballo suficiente como para poñer enriba da mesa un proxecto de nova financiación das comunidades autónomas. Por lo tanto, eu creo que moito máis que desprecialo, sin máis, sin analizalo, ou sin poñer un modelo alternativo enriba da mesa, creo que non é a solución. Creo que non podemos escudarnos en a necesidade, en a existencia dunha debilidade parlamentaria. Eu creo que hai que exixirle aos políticos, hai que exixir, en este caso, pois a Xunta de Galicia, ao presidente Rueda, que poña o seu modelo alternativo. Vostede comprende a desesperación dos concellos? Completamente. Como dicir, non só comprendemos, sino que ademais, compartímola. Eu entendo perfectamente que en este momento, pois, desde asumir o SAF, que efectivamente é un coste imposto, hasta pasando polo tema de as escolas de 0 a 3 anos, os propios centros de enseñanza, nos parecendo logo que é algo que é absolutamente impropio e é necesario reforzar esa financiación. Pero, por eso estamos dicindo que, por moito que estamos transferindo dende o Estado a través de partidas específicas, e insisto, sin computar todos os investimentos que estamos facendo en outro tipo de infraestructuras ou en outro tipo de servicios ou servicios públicos en sí mesmo, creo que é necesario afrontar con valentía ese necesario diálogo e esa necesaria confrontación. E, dende logo, unha vez que temos un modelo encima da mesa posto para o tema da financiación das comunidades autónomas, creo que é necesario que se contraste con un modelo alternativo. O que non é posible é simplemente que se negue e que se ampare na imposibilidade de votalo por un non por non. Falaba vostede agora do SAF, dese Servizo de Axuda no Fogar. Xunta Goberno, en ocasións, vemos como se lanzan a pelota en canto a financiación, o incremento de máis recursos, pero quen sofren as consecuencias acaban sendo os concellos que non reciben todos os recursos necesarios e finalmente os cidadáns que ven como ese servicio se prestan non coa calidade que debería prestarse. Estou absolutamente de acordo. Eu creo que o SAF, que non é ni máis ni menos que unha desas tentáculos que parte da lei de dependencia, e, por lo tanto, tamén hai que reivindicar que é unha lei que este mesmo goberno progresista puxo en marcha, é algo que necesariamente temos que gobernar para as persoas. E, por lo tanto, parte deses recursos, desos casi 40.000 millóns de diferencia entre a financiación aos concellos galegos que o goberno nestes últimos 7 anos leva transferido, pois unha boa parte son para esos servicios, porque ademais son fundamentalmente para axudar a financiación desos servicios que estamos absolutamente de acordo con eles e ademais trátase dos servicios públicos. E, por lo tanto, eu creo que é máis que preciso que nunca que a Comunidade Autónoma tamén asuma a súa responsabilidade. Debería haber un maior compromiso por parte do Ministerio de Asuntos Sociais. Bueno, eu creo que o compromiso existe e está enriba da mesa e é un compromiso que ademais se ve de cada pouco tempo facendo esas transferencias extraordinarias para os concellos, pero que efectivamente temos que artellar a través dun mecanismo de financiación tanto da Comunidade Autónoma como das entidades locales. E, dende logo, este goberno está absolutamente comprometido e é absolutamente consciente de que hai necesario refinanciar ou formular unha reforma
dos dous sistemas de financiación. Por certo, delegado, deixeme que lle pregunte por un par de asuntos de actualidade. Falábamos antes da debilidade parlamentaria do Goberno. Preocupa a situación na que quedan os alquileres tras a derogación do decreto no Congreso dos Diputados na xornada de onte? Para mí o que me preocupa, sinceramente, é, en fin, este signo deste voto, en esa alianza estratégica entre os grupos parlamentarios que votaron en contra. Estamos falando de que o propio decreto introducía novedades en canto á consideración de grandes tenedores, por lo tanto estamos falando de tenedores de especial relevancia, e creo que en este caso, bueno, pues, terán que dar as súas explicacións. O Partido Popular, Vox, e neste caso, o outro grupo que apoiou ou non apoiou a convalidación do Real Decreto de Lei. Creo que era absolutamente necesario e creo que aquí sí que falamos tamén de políticas que fan referencia ás persoas. En todo caso, dende ayer mismo en donde non se renovou e, polo tanto, non se convalidou o Real Decreto de Lei, estáse traballando nunha alternativa para esas miles e miles de persoas que, dada a situación na que están e dada a situación que temos en vivenda en España e en Galicia tamén, pois darles unha solución axeitada. Precisamente sobre vivenda, Santiago vai a ser declarada zona residencial tensionada, unha medida que ten un amparo legal a nivel estatal. A Xunta de Galicia resistía ata de agora, finalmente permite que Santiago sexa declarada zona tensionada, confía en que permita conter e incluso rebaixar o prezo dos alugueiros na cidade de Santiago. Bueno, os exemplos comparados que temos, dende Coruña, pasando por Barcelona, están dando como resultados que efectivamente é un dos mecanismos que permite conter os precios e incluso rebaixar os precios do aluguer, con independencia de que se estén trasladando mensaxes absolutamente, eu creo que interesadas e en moitos casos, que non se corresponden ca realidade. Pero é verdad que, conxuntamente co tema da declaración de zona tensionada e a limitación de prezos, temos moitos máis mecanismos que a primeira lei aprobada en democracia, a lei de vivenda, pon enriba da mesa. Por lo tanto, eu creo que é fundamental seguir traballando, na construción de vivenda pública, para alquiler e para a venta, e que además sexa pública durante toda a súa existencia, e en segundo lugar, poñer a disposición ni máis ni menos que das persoas outros mecanismos como poden ser este Real Decreto, que era unha oportunidade perdida ao noso juicio. Deixeme que lle pregunte tamén sobre outro asunto que preocupa aquí en Santiago, que é o da Comisaría da Policía Nacional. Despois do incendio que sufriu hai unhas semanas, queixanse os axentes da Policía de que non poden prestar ou facer o seu traballo en condicións idóneas porque non teñen a ubicación necesaria. Cando se vai a respostar a esas demandas das policías? Outro día incluso se manifestaban, ironizaban cunha canción poñendo foco no ministro Grande Marlaska e decían que traballaban prácticamente como unha barbacoa, ironizaban eles. Non hai algunha novidade neste sentido? Bueno, Ricardo, eu vou dicir, primeiro teño que agradecerlle a lealdade e o traballo da policía, que dende o primeiro momento se prestou a traballar. Nós, dende o primeiro momento, estuvemos pendientes, hai que reconocer que isto foi un accidente, e estuvemos pendientes, e además en contacto permanente, tanto cos mandos da policía, co xefe superior, coa comisaria, como cos sindicatos. A semana pasada tuvemos unha reunión cos sindicatos representativos da Comisaría de Santiago, aos cuales tamén les agradecín personalmente que eles mesmos cederan os seus locales sindicales para poder ubicar os servicios. Estamos prácticamente cerrando un acordo en donde teremos nos próximos días, nas próximas semanas, uns locales máis axeitados en donde a policía poderá traballar con absoluta tranquilidade, uns locales adecuados para poder desempeñar as súas funcións e, polo tanto, os próximos días teremos esos locales e a donde desplazaremos durante o tempo que dure o arranxo da comisaría. Que vai a ser moito tempo, delegado? Bueno, hai que recoñecer que hasta días pasados e por motivos estrictamente de seguridade, porque todo isto foi acordado tamén que eran os delegados de prevención de riscos, pois entramos na comisaría, vimos os desperfectos que había e, polo tanto, estamos falando en que isto vai a ser cuestión de meses. Pero o que sí que quero trasladar é unha mensaxe de tranquilidade, porque xa temos prácticamente cerrado o acordo onde reubicar o que sería o grosso máis importante. E onde vai a ser? Bueno, vai a ser en Santiago e vamos a esperar a que se firme, a que se asigne para que efectivamente poden incluso visitalo e ver que se adecúa ás necesidades e aos requerimentos de... Non me vai a decir onde. Hoxe non lle vou dicir, pero efectivamente que sepan que máis ou menos estamos traballando cunha previsión moi concreta e, por lo tanto, vaya por diante que están informados en todo momento os representantes sindicales da policía, o Sindicato Unificado de Policía estuvo a semana pasada comigo e, por lo tanto, estamos traballando en esa liña, apurando plazos. Estamos a falar hoxe neste conversa da situación do municipalismo galego. Temos falado con varios alcaldes esta mañá e quen sabe se con un futuro alcalde. Ten xa unha oferta en firme sobre a mesa para ser candidato do PSOE á alcaldía de Santiago?
Eu sigo repetindo o que lles dixen na última... Sabe que esta pregunta non podía faltar. Na última gala de Serenidade, polo tanto, volvo a insistir en que Santiago de Compostela, igual que o Partido Socialista, ten unhas primarias que serán as que determinen o candidato ou candidata á alcaldía de Santiago, e volvo a dicir o que sí estou absolutamente convencido que o próximo alcaldesa de Santiago será un socialista, porque é absolutamente imprescindible para que Santiago avance e o sitio onde lle corresponde. Na Gala Serenidade vostede díxonos que iba a facer o camiño e que vería a donde o levaba, se ao Pazo de Raxoi, aos Taldorris Católicos, á Catedral. Xa ten data para facer o camiño? Empezaremos o camiño nos próximos meses e avisareite por si queres acompañar. En todo caso, delegado, queda un ano para as municipais. Se o partido lle pide que sexa candidato en Santiago, vai aceptar ese reto? É que o Partido Socialista funcionamos en un sistema un pouco distinto, é dicir, o partido ten que ser a través de primarias. Se efectivamente, finalmente, é dicir, as primarias serán as que decidan o candidato. Por lo tanto, falar así é falar para unhas primarias primeiro hai que presentarse e logo, é dicir, teñen que ser os compañeiros, compañeiras afiliadas con dereito a votos os que te elixen. Por lo tanto, eu volvo a dicir o mesmo, eu estou moi cómodo e, a verdad, moi feliz na delegación do goberno porque creo que o dixen sempre, insisto hoxe, a delegación do goberno permítete traballar a cabeza directamente conectada co que sinto, co corazón, por lo tanto, eu creo que estamos facendo un traballo bo, porque estamos coitando, recollendo o que a calle, os veciños, a veciñanza, os galegos piden, e estamos trasladando o que o goberno de España está facendo por Galicia, que é moito, e a veces moito máis do que somos capaces de trasladar. Bueno, había que intentalo. Quizá no seguinte foro conversa que fagamos falando de municipalismo, igual vostede está sentado aquí, pero con outro cargo ou outra condición diferente, non? Xa veremos. Pedro Blanco, delegado do Goberno en Galicia, moitísimas gracias por estar hoxe connosco aquí pechando esta edición de Conversa. Gracias. Moitísimas gracias a vos. Bo día. Foro Conversa, co que tratamos de trazar esa radiografía do momento que viven hoxe en día os concellos en Galicia e, sobre todo, dos retos e dos desafíos para o futuro máis inmediato, que pivota sobre todo pola reorganización de competencias e por esa necesaria reforma do financiamento local. Moitísimas gracias por acompañarnos unha vez máis nesta edición de Conversa e ata a próxima. Boa tarde.